Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, este é o máis cruel que se os convidados non podas tomar algo en certo barrio. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas, Maldeollers. Este é o capítulo 13 da terceira temporada. 13? 14? 14? Non sei. 13. Por que? Creo, non sei. Eu creo que 13, non? Anterior era 12. Sí? Sí, 13, efectivamente. O anterior foi o 12. Pois nada, capítulo 13 da terceira temporada de Mal de Ollo, o vosso podcast galego e galego de terror favorito. Eu son Vampirineda, estou como sempre con Churitético, con Miguel do Caixán e con Sara, que aínda non teña alcume molongui, Sara. Bueno, Mal de Ollo, programa cada día máis diverso. Nada, xa non estamos no mes da muller no terror, pero igualmente hoxe traemos un filme dirixido por unha realizadora de nome... Como é, Miguel? Ah, bueno, tú ni siquiera visto o filme. Se pasou unha cousa curiosa. A ver, eu vin Evolution, pero unha peli dun tipo que realizou Poli de Guardería, realizou Junior, realizou... O sea, os semelgos golpean dúas veces. Vistes Evolution de 2001 e nos vamos falar de Evolución de non sei como é. Evolución de 2005, así que 15, vale. Apagamos todo, comezamos de novo. Vamos subindo o nivel en Mal de Ollo. Sí. Eu teño notas, vou ir comentando algo de Evolución. Vas ir comentando outro filme. Claro, por supuesto. Bueno, pues como dixemos na intro, ¿no? Nada, aquí un saúdo aos cidadáns e cidadáns bielorrusos e rusos que en algún sitios non poden tomar licor café, e aproveitamos para saudar tamén ao único ouvinte que hai na Federación Rusa, ¿vale? Que hai un tipo que nos escoita desde Rusia, ¿vale? Bueno. Porque mirei aí a ver, e nos ouvirán rusos, nos ouvirán. Como se sauda en ruso? Bueno, depende. Privet. Hola. Pois, nada, dos cursos de ruso e sei dicir eso. Nada, como sempre, soa esta melodía. A sección do Dilo. E temos sección do Dilo nesta ocasión, que perdín. pero está por aquí seguro, digo vos agora. A mentres podo comentar que tamén o tipo este produxo Beethoven a dos cans. A dos cans. Sí. Xa está, xa temos aquí o Dilo. Temos aquí o Dilo que di o seguinte: boas Maldeollers, hoxe na sección do Dilo voltamos á vida cual jato soterrado no cementerio de animais.
Efectivamente, teño que comentarvos unha pequena cuestión. Resulta que tiven un pequeno percance e tiveronme que reanimar dunha forma pouco ortodoxa. Agora, ás veces, estou algo máis agresivo. Non sei moi ben por qué. Especulábamos se pasaría algo con o Dilo e tal. Porque... Se morrera. Sí. Bueno, pois volveu. Ben, alegramos. Pero non volven igual. Non vou comentar os últimos filmes porque xa fican algo atrás. Simplemente direi que o pai de Kevin é parvo e que estou na equipa de Miguel, ese gato foi atropelado. Por suposto. Temos o debate de se o gato do cementerio de animais morrera congelado ou morrera atropelado por un camión. O defendía que congelado. Creo que chega a decir que topaba. Sí. Sí, pero atopaban ao lado da estrada porque o reventou un camión. Pero reventaría literalmente, e o gato estaba inteiro. Bueno, quizás saltou e doulle de refilón e quedou mal. Bueno, o Dilo di. É verdade que susto, quen sabe. É verdade que fica algo pegado ao asfalto e esa pegatería pode ser polas baixas temperaturas de Maine, mas está claro que está máis esmagado que unha filloa. Ao que lle dedicarei algunha verba é o último programa da Muller no Terror, no que unha genial Sara Carbete impartiu unha brutal masterclass de cinema. Obrigada, mozo. Aguardo que volva a colaborar con Mal de Ollo para ensinarnos moito cinema, entreternos co seu humor e para que Mal de Ollo deixe de ser a festa da Mangueira. Bueno, pues, nada, pues aquí está. Concedido, dilo. Obrigada polo de dar, e obviamente as dúas cousas que me gustan, o cinema e tokenizar espazos. Isto vai a tope. Por outro lado, teño que comentar que apreciei certo malestar polas puntuacións otorgadas. Quero lembrar que na sección do Dilo non buscamos fomentar ese mecanismo liberal chamado competitividade. Jato ou can é un concurso onde está permitida a colaboración e de feito premios. Ademais, a competitividade neste caso é un absurdo porque as puntuacións as dou eu como me peta. Somos hippies, pero non tanto. E falando de puntuacións, aí van as puntuacións do Jato ou can. Gañadora, Sara Calvete. Ademais da grande argumentación, conta masterclass impartida, polo que lle asignan 3 gatucans máis, aquí pon 1000, pero creo que lle deu 100, Sí, logo pon 100. 100 gatucans pola masterclass, ¿no? Bueno, eu creo que xa gañaste tú, o sea que... Sí, para sempre. Non é posible remontarse. No. É por recén chegada, pero cedo a repartos, a colectivizo os meus gatocans, se queredes... 25 para cada. Claro, reparto. Obrigado, Dilo, colectivizo os gatocans en base ás necesidades de cada unha das presentes. Cada que segundo o seu traballo. Efectivamente. Segundo posto, empate para Churi e Miguel. Este segundo posto debe ser a súa inconformidade e a súa desobediencia activa ás normas inxustas establecidas por aí, ¿no? Un jatocán. Aquí gracias. Chocando os puños. E claro, o terceiro posto para Pineda, ¿no? Claro. Foi un pouco original, todos sabíamos o que ia respostar, polo que fica condenado a ter pegada a canzón de Ahí viene el bombero con la manguera. E non poder evitar tarareala en todo momento. Non coñecía a canción, pero bueno, tive que a infeliz idea de ir buscala a YouTube. E a tes aí, non? E a teño na cabeza e non podo evitar tarareala de vez en cuando. Ranking Jatoucan. Sara, 103 Jatoucans, por eso decía 100. Vampirineda, 4 Jatoucans e un mal de ollo. Churitético, 4 Jatoucans e un mal de ollo. Miguel do Caixán, 2 Jatoucans e un mal de ollo. ¡Vamos! Non me saen as contas, ¿no? Aquí algún programa nos deixamos atrás. Bueno, neste tivemos a mesma... Tiveste a mesma, claro. Para o próximo programa fica a seguinte pregunta. Zombies ou infectados? Até a próxima sección mal de olles. E lembrai, a taxidermia... A taxidermia é un nobre oficio no que persoas con grande sensibilidade artística buscan inmortalizar momentos fermosos no tempo. Do puto peor. Isto é porque temos que decir taxidermia, deberíamos decir taxidermia e non o decimos. Porque é o último filme que vamos ver é como o hype da temporada. Entón, antes facíamoslo co Holocausto Caníbal, depois fixámoslo con Anna Serbian Film, e intentámoslo con Ghost. E este, pues, era taxidermia. E non, como ninguén viu taxidermia aquí, pues, non sabemos que tal. Bueno, pues, zombies infectados. Así que musiquiña de 1, 2, 3. A min, déixame cos zombies. Os zombies van lento, son mansos, en plan, claro, se te teñen preto, jalante os sesos e tal, pero bueno, os infectados das pelis estas de, por exemplo, 28 días despois ou Guerra Mundial Z, tal, que van a toda... Filme que trouxeches. Sí.
que van a toda hostia, esos infectados, por favor, O sea, de coño. Que non. O sea, tú os infectados non, os zombies. Sí, a mí déxame con zombies. Estaba o típico meme de encerrarte nunha casa e poñer unhas cintas de correr ao redor da casa para que os zombies vayan, claro, vayan camiñando. Eso é unha señalidade. No, por favor. A min, zombies. Zombies. Mira, xa está, non? Sí. Bueno, pues eu por primeira vez en Jatocán vou coincidir con os meus compañeros de zombies tamén. Claro. Que son, dame moito máis medo esa lentitude, non? Son, a ver, se quitas da masia negra, o vudú e todo o rollo, non? Se son os zombies de Romero, vamos dicir, e tal. Me mola que non haxa unha orixe clara, non? Que casi é como representar esa sociedade estúpida que ao final, por moi lenta que vaiche dar caza e tal, e me mola eso, que non saibas cal é a orixe, non? Os infectados, pois sí, claro, un virus ou... Sí, que bueno, que en realidade como máis biolóxico, realista e tal, no? Os zombies que fan masa negra e escarban para arriba das súas tumbas e érguense, claro, que teñen que morrer previamente, non? Ese proceso de incubación, a ver, que hai filmes de infectados que están moi ben, por suposto. Agora mesmo está moi, que decir, por exemplo, en Tren a Busan o Kingdom e tal, son zombies, pero xa son zombies rápidos, hai como unha pero bueno, eu quedo cos filmes de Romero, con Shaun of the Dead, aquí la Zombies Party, extrañamente, non sei. Eu sempre cos zombies, equipo zombie, clarísimamente. Desarrollo, gústame, bueno, ao concepto do zombie clásico, non? De, como decía Chori, de Romero é brutal. A primeira, logo traballa centro comercial, logo os militares, todo ese tema, pois gústame, non? Ten un subtexto ben bonitiño. Que acontece cos infectados? Por unha banda, o sea, o infectado primeiro dos 2000, non? O zombi rápido, digamos, pero que non morre, non me atrae tanto. Agora, parto unha lanza pola evolución dos infectados que hai agora, pois, como ese Z-Nation ou cousas así, que xa hai unha variedade, non, de infectados que son os blasters de explosión nuclear, os megazombies, o tal. Entón, todo ese friquerío, toda esa relectura, sí me gusta, ese tipo de infectados. Agora, se teño que escoller, zombi clásico, clarísimamente, porque aterra moitísimo máis a idea, leva é o mesmo caso que na lava, non? É lenta, imparable, se te moves con velocidade podes zafar no momento en que cometas un erro, porque máis non se cansan, non durmen, non teñen crises psicolóxicas. Claro, cando esteas acorralada aí xa estás fodida. E logo ademais outra cousa, claro, poñéndonos no caso de que acontecer algo similar, sobrevivir a algo de infectado sería prácticamente imposible, porque corren modo Usain Bolt, quero dicir, non é ademais que se movan rapidiño, e que claro, a adrenalina pero bueno, zombie. Moi ben, pois Pineda, somos unha nación zombie. No, vou tirar por infectados, vou dicir por qué. Os filmes de zombies, os que mencionastes, de Noite dos Ventos Vivos, todos, non? Están moi ben, que gosto de ver máis filmes de zombies que de infectados. Agora, nun suposto real de existiren zombies ou infectados, como ben disara, case prefiro zombies, non? Porque, como, por exemplo, porque teníamos que citar filmes, non sei se sabedes, non? Sans Go Red ou algo así, chámase. Hai unha tipa perseguida por un zombi e a tipa vai camiñando con tacóns e o zombi non lle dá alcanzado. Eso na vida real non dá moito medo, en realidade, porque dis, bueno, te vas camiñando, así a paso lixeiro e os zombis non te pillan, non? Pero o problema son as hordas, que os zombis se xuntan. Sí, pero se xuntan, pero camiñan devagar. Pero te imagínate que estás nunha rúa, por moi devagar que vayan, veñas unha horda por un lado, unha horda polo outro lado. Hai máis zombies, ti tes que ir a por recursos. En algún momento vas cometer un erro.
Sí, pero a mí o exemplo da lava foi... Pero quero dicir, sí, pero bueno, que eu creo que os infectados xa non tes ni sequera esa posibilidade, é dicir, vivimos en 28, 48 días, non sei, 28 días 28 días, corren a Dios, tío. eu, bueno, que vou deixar o tabaco e tal, pero ainda fumo algo. Non sei, eu corro 100 metros, isto xa me mata, mátame, dame igual. Non apodrecen os ligamentos os infectados ou... Os infectados son unha víctima do sistema. Non tanto os zombies, históricamente, bueno, o que teñen sido, sí, pero representan o medo do home branco digamos, as persoas racializadas, un pouco, ¿no? A igual que cuita zombie e tal, un rollo de temor, bueno, o sea, un pouco ao despertar da conciencia negra e tal, ¿no? Non sei, os zombies representan como... non sei... Se me quedé aquí, tamén son víctimas do que acontece, porque se ves na segunda de Romero, na de Dawn of the Dead, que están no centro comercial, fan cousas que acostumaban a facer, sí, non? Unha crítica ao mola que garden recordos. Joder, ti ves que son o que queda dunha persona, non? Non son simples bestas. E xa a última cuestión, non? Xa por citar o terceiro filme e fechar a argumentación, vou me referir a Zombie 3 de Lucio Fulci, Bruno Mattei e Claudio Fragasso, ¿no? En xeral todos os zombies dese filme son lentos, son o zombie clásico que vai devagar e tal, e no entanto o único que lembras dese filme é o único zombie rápido que hai, ¿no? Que como filme é así, bueno, regulero e tal, pues hai un zombie rápido, ¿no? entre tal, e é, digamos, a escena máis icónica de... Pero segue sendo un zombi. Os infectados o que acontece é que están vivos. Entón, por exemplo, un zombi ti só podes matar destruindo o cerebro. Un infectado ti o podes matar, pode morrer ata de fame. O sea, quero dicir, o tema do zombi é que como é un morto vivinte, ata que non o desfagan os elementos, digamos, non segue funcionando. Un infectado morre de fame e ti podes matar un infectado, pois, por exemplo, disparándolle no peito. O sea, deixa de funcionar o corpo, porque son persoas vivas. Zombi non. Ese tamén é un mini punto pos zombis. Sí, son máis resistentes. Tanto é máis inquietante, ¿no? Que sexa unha persoa viva, ¿no? Que digamos que a base biolóxica desa persoa viva siga aí. Bueno, no Día dos Mortos tamén de Romero tamén rehumanizan a un dos zombis, ¿no? Sí, na peli esto de Schwarzenegger, la de Maggie, que tratan a... Bueno, que ele é un granxeiro que ten unha filla, que a filla mordera uns zombies e está infectada e sabe que vai volverse zombi. Entón pasa con ela pois un tempo sabendo que a ten que matar, que dura e, bueno, Schwarzenegger non é Schwarzenegger, da igual. pero isto trátase como unha enfermidade, porque é unha infección. É unha volta aí tamén bastante positiva para o tema. En plan, está infectada, sabes que vai a convertirse nunha máquina de comer xente, sabes que tes que matar. No caso de infectados, transmítese a enfermidade a través de mordeduras ou de contacto de fluidos e tal, pero nas películas, por exemplo, de Romero, toda persoa que morre transfórmase en zombi, estea infectada ou non. E iso tamén é un plus de pánico. Argumento definitivo en The Walking Dead tamén, que non se sabe, é un spoiler, pero a favor dos infectados, ¿no? Ademais traendo como exemplo un filme do ano pasado, The Sadness, de Hong Kong, ¿no? Ves, primeiro, que os infectados son como unha exageración das tendencias que os propios seres vivos non infectados xa teñen, ¿no? O cual é terrible, porque te mostra como a sociedade está chunga, está fatal, ¿no? Por outra parte, non só tes que temer que te mordan, que te coman, que te torturen e tal, como que te violen a te, ¿no? Es un zombi. ¿Cuándo te va a violar un zombi? Un zombi te quiere comer, se acabó. Pues nada, 3 minipuntos para Pinedo. Eso é un punto a favor dos infectados. Bueno, que dá máis medo, tío. Sí. Aí, pues... Claro, eu dixe en plan, a min deixame cos zombies porque dan máis medo os infectados, porque corren. Vale, aí está.
Bueno, como... O dilo, búscate. As normas son as que quero dilo, pues dilo dirá. Vaya, a discurrir. En calquer caso, episodio 13, season 3 de Mal de Ollo, e este programa está dedicado á evolución de 2015, non de 2001. Pero que a 2001 foi o mesmo director que dirixiu 6 días e 7 noites. Claro. Hostia, pues unha filmografía espectacular. Temos que dedicar un monográfico. Un señor moi ecléctico, non? Toca comedia, toca ciencia ficción. Sí, logo fixo a miña super exmoza. Superheróis, tío moi ecléctico, moi ecléctico. Vai cos tempos. Pues ia che preguntar que che pareceu o filme e non sei que, pero claro, non sei se procede. Que che pareceu o filme que viste tú? Unha puta basura. Correcto, bueno. Pues, Estaba a pitar o ouvido. Sí, estaba a acordarme de Churi moito. En plan, pero como que Churi estás me a facer isto? Aí gritando, pero que é isto, joder. Sara, tú non viste, o sea, non viste isto previamente, vístalo para este programa, sí. ¿no? Que así unha primeira impresión do filme. É unha película lenta, é unha película como moi sensorial, cunha atmosfera así moi opresiva, é moi bonita de ver, quero dicir, estéticamente espectacular. Po meu gusto un pouquiño lenta demais, pero deixase ver. En términos xenéricos non é o tipo de filme que máis me guste, mas non me disgustou. Non considero unha mala película en absoluto. Bueno, hubo un pouco na mesma liña. Eu tamén vin para o programa, non a vira anteriormente. Ia con certas reticencias, porque vira o ano pasado Erwick, que bueno, me costou bastante de acabar. Esta é algo máis lixeira que Erwick, pero bueno, sí, creo que o problema que lle vexo o filme é un problema un pouco de ritmo, vai demasiado devagar a tal, e do resto sí, o sea, o resto visualmente é un filme bonito e bueno, xa falaremos aquí un pouco que nos quere dicir Lucille Hadjila-Jailovich sobre este asunto. En todo caso, propuxeste tú evolución, bueno, explicase un pouco a tua relación co filme. Bueno, pues este é un filme que un día vin o tráiler e pensei, que boa pinta, que todo é super bonitiño e que é misterioso e tal, e nada, decidín a traer un ollo. Teño que dicir que, a ver, que sí, o filme ten un ritmo bastante pausado, non? Poucos diálogos, pero non, sorprendeume moitísimo a fotografía, me parece un filme, pois eso, moi fermoso. Penso que ten unha duración, non sei se 70 e algo minutos, sí. 81 minutos. 81? Sí. Bueno, quero dicir que é lento, pero tampouco que te teña aí 3 horas. Entón, penso que neses 80 minutos pois mantén moi ben o misterio, non? A proposta e tal. Di moitas críticas por aí, non? Pero isto de que vai, non entendo nada, e, joder, penso que máis ou menos comprensible, non? Do que a historia e o misterio e o que propón o filme. A ti, Miguel, que te parece? Eu creo que é un filme moi pausado, moi é unha fotografía moi preciosista. Bueno, pues, cando usan o HS para sí, os extraterrestres moi mal integrados, ¿no? Bueno, pues nada, como sempre vamos facer a primeira pausa musical, que vamos a atender a petición que nos fixera Sara do programa pasado, que se me foi completamente da cabeza e me ten outra canción que non ten nada que ver. Entón, bueno, pues eso, volvemos depois da pausa musical. Las histéricas somos lo máximo. Las histéricas somos lo máximo. Extraviadas, voyeristas, seductoras, compulsivas, finas divas arrojadas al diván de Freud y de Lacan. Ay, Segismundo, cuánta vanidad, infantiloide y malsano, el orgasmo clitoriano. Ay, Segismundo, cuánta vaginalidad,
el orgasmo clitoriano se te escapa de la mano. Ay, Segismundo de tan macho ya no encaja, no me digas que el placer es pura paja. Por lo demás correspondo a tus teorías, estoy llena de manías, sueños, fobias y obsesiones. Solo tu envidia del pene y el diván de tus eunucos administra mis pulsiones compulsivas. Como me duele este mundo, Segismundo, la parálisis, la envidia, la neurosis nos gobierna. Como me duelen los pobres, como joden la miseria, ahora sí que lo de menos es la histeria. Las histéricas son lo máximo. Las histéricas somos lo máximo. Solidarias, fabulosas, planetarias, amorosas, superegos moderados, unilingüos para todas a placer. Ay, Segismundo, cuánta vanidad, infantiloide y malsano, el orgasmo clitoriano. Ay, Segismundo, cuánta vaginalidad, el orgasmo clitoriano se te escapa de la mano. Ay, Segismundo de tan macho, ya no sé si poner punto final o ponerle el punto G. Bom, estamos de volta, recordemos, episodio 13 da terceira temporada de Maldeollo, que dedicamos ao filme Evolución, de 2015. Me cago en Satanás. Bueno, este filme está dirixido por Lucille Emina Halilovic, ¿vale? Hasi Halilovic. E quen é? Pero quen Non é? quería facelo, hubo unha pausa así de tensión. Quen é Lucille Halilovic? Bueno, pues Lucille Emina Halilovic é unha muller que naceu en 1961, francesa, a pesar de que ten, a familia é bosniaca, cando Bosnia estaba na Xugoslavia. De todos modos, ela críase en Marrocos e estuda historia da arte e así, non? A inicios dos 90 comeza a facer curtas e comeza a dirixir e chega a ser asociada, eventualmente casará con Gaspar Noé. Ambos fundan como unha especie de productora e tal para producir os seus filmes, entendendo que ambos soy co-guionista de Enter the Void. Montan eso pues, porque como fan filmes raritos e tal, pues, Vaya parella máis divertida. Sí. Bueno, eu quedome co ritmo dele, co ritmo de tal. Bueno, mira, si te busca un equilibrio. Sí. O sea, ela pon a serenidade nesa relación. A cuestión, a primeira longa que ela dirixe se chama Innocence, ou algo así, diría? Innocence? Sí. Innocence. Eu link era moi similar a esta tamén. Eu vin un resumo de Innocence. Eran nenas tamén ailladas nun lugar e tal. Sí, parece ser que ten bastante relación de feito con este filme e toca temáticas semellantes. O único que, en Innocence son rapazas, son todas rapazas, ¿no? E está ambientado nunha especie de escola, internado, pero digamos que eso, que é un filme estreitamente ligado a este do que falaremos hoxe, que sería a súa segunda longametraxe, casi 10 anos despois. 11 de feito, por aquí. De que vai Evolución? Boa pregunta. Bueno, pues estamos nunha illa na que, por certo, foi rodada en Tenerife, en Lanzarote, non? Sí, por aí. Ao parecer rodaron ali porque as leis para rodar con menores eran como máis benévolas para a produción e tal, non sei cales son os puntos aí, as diferencias, tal. Eu creo que había problemas non tanto por traballar con menores como por traballar con menores nese tipo de filmes. Sí, que as leis francesas son máis restrictivas ao respecto, polo que estive lendo hoxe.
E bueno, aquí nos atopamos o neno protagonista, non? Que pues, un día vai pegarse un baño e atopa o que parece ser un cadáver no fondo do mar cunha estrela vermella e nada, chega a casa e coméntalle a nai que atopou que hai un corpo, non? No fondo do mar e tal. Outro neno, é un corpo de outro neno, vese que é un neno. E bueno, a nai pois quitalle así un pouco de peso a historia, non? Dalle unha suposta medicina que ten que tomar porque os seus corpos se debilitan ali e tal. E bueno, e logo vai con el até ali e se mete no mar e tal, e bueno, pois lle di que non, que ali non hai nada, non? Ata aquí que vos parece todo así? Xa empezas a sospeitar, non? A señora... Está clarísimo, xa para comenzar, porque parece unha comunidade que está composta exclusivamente por cativos e por mulleres. Non hai homes adultos. Si, eu comezo a sospeitar. E, non sei, son xentes raras e con cellas, non? Cellas, entón, non sabe como que pasa aquí. Sí. E bueno, claro, ainda non vimos as ventosas. A todo isto aí vamos falar con spoilers, como sempre, o sea, bueno, pues... Os nenos teñen... Non, as mulleres. Ah, as mulleres teñen ventosas. As costas e tal. Sí, teña como unha especie de... como se fora dun polvo ou algo similar, non? Na parte das costas. Interesante. Pero bueno, eso xa máis adiante, non? Non sai así de... Creo que a estrela vermella, falamos dunha estrela de mar. Ten toda a película, ten un que da hostia coa simboloxía da estrela, toda coa cor vermella, é onde xira toda... Eu teño toda unha serie de teorías sobre que trata este filme, pero non conseguín ver por que da estrela de mar, o sea, non sei... Creo que hai un momento en que está o neno Nicolás, creo que falando coa nai, bueno, coa figura feminina que fai de nai, que máis son cuidadoras, non son exactamente nais, non? Que isto tamén se trata no filme. Hostia, que carallo estaba dicindo, perdón? Nada, preguntaba polo das estrelas que non... Eu creo que hai unha parte que teña unha conversa cando comezo a dalle a mediciña que di que os corpos se debilitan cando están medrando, non? E poño o exemplo dos cangrexos e tal, cando mudan, non? Cando están medrando, que é o momento en que están máis débiles. E o neno pregúntalle pola estrela, ela di que as estrelas é moito máis sinxelo porque só teñen un cambio na súa vida. E logo permanecen inmutables e ata se poden curar. Sí, agora pillei. Claro, entón eu creo que vai un pouco por aí, non? Que a eso é o que aspiran esta comunidade. Sí, agora vexo claro. Vale. Creo que vai por aí o tema, pero que decir, é un filme que ten unha historia que sí que se pode seguir, o sea, non é desto de ver medrar as flores que non te enteras moi ben de que vai e tal, pero ten moita simboloxía complexa, entón é destas pelis que igual a terceira vez lle colles o subtexto ben. Sí. Pois faltanme 3 veces, entón. Faltanme 3 veces para coller. Pois nada, o cativo a partir de aquí comeza como... Claro, ele fala cos outros nenos, non? Da illa e tal, e bueno, logo tamén está o tema que estas mulleres, non? Pola noite, pois abandonan o fogar e tal, e van todas cara a costa e tal, e bueno, están ali e sacan como a que a suposta nai, non? Saca un corpo, non? Que se falar Nicolás. Claro, teñen como unha especie de rito ali, non? En plan orxía, incluso. Non sei se orxía, non sei. Sí que lle vin a ese punto, sí. Non? É como unha especie de aquelarre tamén en xeito de estrela, que tamén se poñen en formación de estrela. En forma de estrela ali e tal. E parece como que teñen un orgasmo conxunto, non? Porque chega un momento en que berran todas a vez. Sí, como se correran todas a vez, pero que sí que ten moita simboloxía da bruxa, dos aquelarres, porque todo claro oscuro, moi gótico, ambiente nocturno, non sei, algo deste... Sí, de feito, bueno, sei, esa parte, bueno, vamos ir alternando narración e interpretación. Sí, perfecto. Casi, bueno, que eu creo que os grandes temas aquí un pouco ou no mínimo, como diga, é o tema da infancia, o do paso, do abandono da infancia, ¿no? De descubrir a morte e o sexo, ¿no?
a morte, bueno, pues a través do descubrimento do morto, ¿no? No mar e toda esta historia e, bueno, esta movida rara que teñen cando enterran bicho morto, non sei exactamente que é. E depois o sexo, pues, o descubrimento, pues eso, das ventosas da mai cando se dulce e da sexualidade da mai, pues, cando fan este tipo de aquelarre, ¿no? De xuntanza de señoras con ventosas. A ver, tamén o neno ten esa idea, non? De que el se lembra de cousas que non hai na illa, non? Ten un caderno no que ten debuxos de, pues, triciclo, non? De carros e tal. E diste, bueno, na illa non hai estas movidas. Por certo, me parece o deseño o que son as casas, non? E todo super cadrado e tal, me parece bueno, que brutal. dicir o da illa é o spoiler final, porque que é unha illa, Sí, bueno, descubrímolo nos que últimos illa, 5 minutos de película. Digamos que todos os planos que tes é como unha zona costeira e tal, máximo se pode chegar. Sí, no, pero bueno, tes toda Sí. Spoiler. Logo vin codas estrelas, tal, bueno, que a mesma estrela que a nai lle saca poñamos a nai, non? Sacalle da auga como proba, non? De que aí non había nada. A mí fíxome moita... Tocoume unha escena que me parece como unha especie de descubrimento tamén do que é a masculinidade, non? Estas veces, porque está falando con outros nenos na praia, iso hai poucas escenas con diálogos. Entón, non sei por que chamanlle, o sea, está falando o neno de que a boca das estrelas de mar parecelle como aterradora. E outro cativo chamalle cobarde, ¿no? El síntese a hostia de ferido, dalle un arranque violento contra outro cativo e ponse a mutilar a estrela cunha pedra, ¿no? E a mí pareceme tamén esa lectura, non, de medrar e de claro, de súpeto xa non eres un neno, xa non podes ser un cobarde, xa non podes sentir medo, e se o sintes escondeo moi fondo, non? Ou vante xulgar os do teu redor. Hai varios así, de feito, porque cando, que non sei que bicho é ese, pero que lle levan como unha cousa morta. E por iso lleven ese punto Cronenberg. Sí, non sei que é unha medusa, eso, que? No, é como unha especie de... como se fora unha langosta grande, deforme. Que hai un momento que o cativo lle mete os, digamos, os dedos ao bicho morto, non? E que, bueno, só vin eu... No, é moi sexual. Vale, non só bichestino. Que non me atreví a decir isto, digo, a mente pervertida do Pineda, non? Que ve cousas onde... No, eu tamén o vin, De aí que vexo yo o que de con Cronenberg, destas formas non humanas, líquidas, sí que ten ese punto sexual. Ou igual tamén teño a mente, bueno, mirada por ver, non o sei, igual. Bueno, en calquer caso, eso. O cativo descubre pues, a movida da mai e as señoras de aí. Bueno, hai un momento que digamos que medra esa desconfianza, non? Con a súa nai. E vai sigue a buscar o cadáver e tal, e cando está a bucear, non? E fais esta ferida, e cando entra a personaxe de Estela, que sería así a doutora. Estela, estrela, o sea, seguimos coa simboloxía a tope, por se alguén non o vamos. Sí, super evidente agora que falamos de isto. Que fan que peganse nas paredes que as ventosas ou algo? Que? Que fan cas ventosas? Non fan nada, realmente. Non, de feito, o momento en que descubre que a nai, bueno, que a coidadora del ten as ventosas nas costas é como unha secuencia moi boller, non? Como se fora un neno vendo ducharse alguén, a unha muller. E de feito hai igual avanzamos un pouco, pero digamos que coa cuidadora esta se acaba establecendo unha especie de relación de amizade, non sei que. Coa enfermeira. Sí, coa enfermeira. E que ten un punto de semi-erotismo ou así, que ela lle mostra as ventosas e o cativo as toca e tal, non? E en plan, isto é un pouco turbio, que non deixa de ser un cativo. De feito, máis adiante na película vai no bicando na auga, non é, neste caso non é sexual, pero sí que hai unha... Claro, para pasarlle o aire, pero sí que ten esta connotación tamén, non? De ir embaixo da auga, ademais nunha postura pois bastante sexual, o sea, fronte a fronte e tal.
Bueno, pues non sei moi ben como cativo acaba nese hospital. Sí, a ver, eu penso que chega un momento non no que xa comeza a desconfiar ou sabes que hai un despertar por parte do cativo e digo, pues, é un momento de placer a operación esta, non? Bueno, moi curioso no hospital, non? Que, bueno, tamén se rodou nun hospital real abandonado e tal, que están as enfermeiras a ver vídeos de como practicar unha cesárea, non? Que xa non dá moita confianza, non? Pudiste ser máis sutil, tutoriais aí e tal. Así como se fai. É unha escena moi mosqueante porque todas as... Quero dicir, teñen... Agora que dixetes o que ela estudou historia da arte, ten bastante sentido, tanto na fotografía do filme, como no punto ese que comentábamos antes, que todas as enfermeiras parecen retratos do Renacemento, cando estaba de moda, bueno, que as mulleres ata se afeitaban parte da fronte, non todas as actrices teñen a fronte moi ancha, as cellas tinguidas de loiro, entón dá ese aspecto arcaico nun hospital que se cae, mentres ven nunha tele bella como facer cesáreas, non? Bueno, nada, aí o someten a intervención quirúrxica, moi agradable todo. Bueno, o foco que utilizan, ¿no? Tamén para sí, que ten forma de estrela. Que ten forma, é un plano moi bonito, ¿no? Que está se ve nos ollos, nos ollos e tal. Bueno, aí o rapaz desperta bueno, comparte así ali dormitorio con os outros rapaces e tal, que todos parece que foron sometidos á mesma intervención. Estes rapaces irán eventualmente desaparecendo da historia porque parece que o procedimento non é de todo seguro ou é moi perigoso, non? O que xa contempla, non? Que os cativos vai morrer en determinada altura, non? Vamos, fanlle a operación e... É que como se estiveran... Quero dicir, non dá a sensación de que é algo que le ven facendo toda a vida, non? É como se comezaran a facer eses experimentos ou... De feito, que estén vendo tutoriais de como se fai unha... Sí, pero hai un momento cando lle quitan, porque todo isto das cesáreas e tal, é porque, de algún modo, os cativos fican preñados. Son incubadoras desta especie. Sí. E ves que cando lle quitan a un feto, digamos, de tal, van como meten nun tarro, nun cuarto onde hai 50.000 tarros de fetos. É a persoa que se chama Víctor, que os fetos que tal non son viables, ou eso dan a entender, non? De que morre o cativo, vemos o cadáver do neno, tamén que nesa escena onde se ve o cadáver de Víctor é a hostia de pictórico, o sea, parece non sei se un Caravaggio ou algo así, non? Co cadáver na mesa, e dá esa impresión de que están testando, de que tentan reproducir a especie a través desos nenos. Bueno, que máis? Bueno, todo isto a enfermeira dille que o seu amigo Víctor está ben, non? Que non lle pasou nada e tal. Feito, le traenlle unha caracola, non? Como, deixou isto para ti e tal. Sucia mentira. Puras patrañas. Patraña. Bueno, non sei se me saltei algo. No, creo que non, máis ou menos é así, non? O único, bueno, paralelamente se vai desenvolvendo un pouco a relación do cativo con Estela, e creo que a Estela dalle penita ao final do cativo. Estela é o papel non dunha da enfermeira que sabe o que vai acontecer con todos os cativos que están aí, e xusto encariñouse con un, non? Que de todos os xeitos isto vai contado en bastante metraxe da película, pero claro que polo medio temos un montón de planos, pero que falan antes, a hostias sensoriais. A mí resultoume moi curioso que a directora utiliza planos moi amplos onde resalta o protagonista porque é o único que vai con algo vermello, non son planos hostia lavados, con marróns, con grises, cos azuis, vai xogando con esa simboloxía. Pues, perdón, hoxe estou hostia de dispersa, tomei un café antes de vir e non me fixo ben. Claro, cando chegas ao punto do hospital, cando ela entabla esa relación co neno, o neno ela tamén a debuxa en vermello, non? E a partir de aí como que se entabla unha relación de amizade, como se lle dera a vida a ela a través do debuxo e a considerara
unha persoa importante para él, que é xusto cando ten o enfrontamento tamén coa nai, que na mesma secuencia onde lle traen a caracola. Quere alimentalo, non? Claro, isto é como nunha granxa, pero se te encariñas cun dos animais. Non é como que... Porque sabes que teñen que... Os cativos están aí para ser incubadoras desta raza. E logo morren. E logo os matan. E a cuestión é que bueno, que toda a historia vela a través dos ollos do cativo protagonista, que é o que desconfía que aí hai algo raro, que tal. E outra cousa tamén da peli que me chamou a atención é que nos momentos en que Nicolás vai tendo como lle fan os triggers, eso, non, de que se vai mosqueando, sempre son planos na cama onde hai planos de ollos e orellas, o sea, como se os sentidos estiveran despertando, e isto está mesturado ademais con sons non diexéticos, o sea, só o mar cando non están a carón do mar, o sea, bueno, fai todo ese xogo, non, e os despertares do cativo, cando evoluciona a historia vai sempre con esos planos pechados dos órganos sensoriais da cara, vamos. A todo isto, os cativos son alimentados con unha especie de mestura entre lama e miñocas absolutamente que rico. Eu quero pensar que son gulas e algas. Quero pensar que non todo... sei, son cousas así con forma de verme que se moven, non sei. Non ten nada de boa pinta. Un pouco máis, señor, por favor. Sei que lembrei eso porque xusto ten a discusión coa Mai cando intenta dar as gulas estas, non sabe? Chamémoslle gulas, non sei. E bueno, tamén logo está o momento, non, que hai outro neno que está ali medio pocho, e sinte que algo se move no seu interior, non? Unha patadiña. Claro. E logo, bueno, atopará outro morto no tanque este, no que aparecerá el despois nunha escena que é curiosa, non? Pero non teñen un sitio onde botar os cadáveres dos nenos, en concreto. Os van... Parece co mar, non? O primeiro que aparece está no mar aí afundido. Os van repartindo por aí, tiran o mar e fora. Bueno. Sí. Nada, finalmente, pois, esperta Nicolás e ten un par, non? Sí. Como dous fetos hai... Xamelgos. Digamos que con el o procedemento tivo éxito. Pero antes diste o matan igual, non? Antes diste unha escena que non entendín de todo, que Estela leva o neno, leva a Nicolás a auga, e o meten baixo da auga, e o neno comeza a afogarse, ela como que o fai aguantar, non? E logo o sube e o reanima. Sí. E claro, extrañoume porque é unha persoaxe que quere salvalo, non? Que ten un cariño por el. Entón entendo que o afán desto non é matalo. E non sei se a leitura sería que ela ten a esperanza de que el tamén sexa anfibio, como son elas, non? Sí, non me queda claro a min como interpretar eso. Claro, o sea, que non sei se como que ela tenta desesperadamente decir, bueno, a ver se con sorte ti tamén podes respirar debaixo da auga e podemos non interpretei algo así, non matarte, non sei se vai por aí. O depois como de feito ela fai por salvalo e tal. Eu pensei, digo, a ver cando aguanta este baixo a ver se podemos levar a... Teño unha pregunta. Non sei, claro. Desculpade. Dicir, os nenos só son incubadoras para criar outros nenos? Non, para criar a mulleres conventosas, entendo. É dicir, as que van a chegar a maiores son se son mulleres, se son nenos... Entendo que sí, pero aí son todas mulleres, as adultas. É dicir, as que chegan adultas son mulleres. Se os nenos teñen... Os cativos non teñen ventosos, os cativos son cativos normais. E os cativos afogan e elas non. Sabes, isto quedamos que ao longo da peli, pero por exemplo, sí que é verdade que cando a nai del saca a estrela vermella de embaixo da auga, é un plano como hostia de longo, non, onde dáse a entender que ela pasou embaixo da auga un montón de tempo, moito máis do normal. No, de feito, que dan a entender que eses nenos foron momentos captados, así. Sí, por eso, por lo que deseña o protagonista, dache entender que o protagonista tivo unha infancia previa a ella.
pues, bueno. De feito, enfrentase a coidadora e lle di que ela non é a súa nai, non? E fais así como un silencio, hostia, de que como de algo do que non se debería falar, isto no hospital, e cando as enfermeiras marchan, outro neno e outro tal, como un par de nenos vanlle e lle di, no, a que tal tampouco é a miña nai, a outra tampouco, non? E están falando desta... Sospeitan os rapaces. Amedrando, fanse... Pero non moito hasta que... Bueno, pues, entón, bueno, nada, al final Sapas podemos pasar ao final, ¿no? Sí. Estela, bueno, dalle oxígeno para poder buceando até unha lanchiña e tal. Oxígeno a través dela propia, o sea, danse como un beixo e van por baixo da agua. Bueno, finalmente cando está suficientemente lonxe da illa, que aquí sí que damos conta de que é unha illa, deixalle ali auga e deixa algo máis para que poda seguir el unhas miñoquitas aí para picar. Por referencias, a mí lembro que o tema de Tiburón, de como vives nunha illa se odias o mar, e só sabes que é unha illa cando miras dende fora. No, como ese contraplano que dá ao final da peli, no? Dices, caralla, era unha illa. Non sei, eu tive unha sensación de que era unha illa sempre. Bueno, pues porque como estás ao lado do mar todo o tempo, digo, bueno, pues será unha illa. Podía ser Malpica. Tamén. Ou Coruña. Ou Coruña sen urbanizar. Mesmo, sen tanto urbanismo sería Coruña, unha península. A zona das lluvias ou algo. Entón nada, vemos que ela salta do bote e tal para volver cos da súa especie, as das ventosas e tal, e o neno finalmente chega ao que parece unha cidade industrial, non? Ou hai ali como unha refinería ou que diste, joder, co bonitiño que era outro sitio, non? Esta é a sociedade perversa da que queren fuxir estas... É o mundo adulto. Claro. O neno xa coñeceu o sexo e a morte e xa o único que lle queda é... Se poñes a traballar ata morrer o que calea. Joder, o plano de final é un plano fixo, non? Incluso van pasando os créditos, pero ao final é o neno mirando pois unha cidade hostia con moita industria no porto e tal. Descorazonador. Sí. Bueno, máis descorazonador sería se ficase na illa que igual tiraban por un arrecife de coral por aí. Pois, sí, isto foi a evolución. Película. Non sabe mal de... No, pero que divertido é o Maldes o David Duchovny en papéis cómicos. A verdade é que é bastante guai, aparte de ser o noso adorado Mulder, Fox Mulder. Os papéis cómicos que ten por aí de puta madre. Tamén estás lendo todas esas anotacións, podcast paralelo. Pois en evolución. Damos fe, trae un folio cos apuntamentos de Evolution, sí, é verdade. Tamén aparece o que fai de Randy en Me llamo Earl. Bueno, que este tipo se o vedes actualmente está cuadrado. Está cuadradísimo, adelgazou como 113 kilos. Sí, está aí en plan como un culturista e non esperas que este tipo tamén saía en American History X facendo de nazi. E ten unha peli que non sei como se chama, vin hai un montón de anos pero me molara, que nunha escola, nunha universidade, nunha facultade de Belas Artes, que hai un asasino e ele é un dos protas tamén. Non quero facer spoiler extra, pero vagamente, sí. Esa peli vina hai un montón de anos, pero coido que non estaba tampouco tan mal. Eso non está basado nunha banda deseñada, ou sea. Pode ser, escoito Campás. Soame tamén, bueno, como iba a comentar. Sí, bueno. Voltamos a Evolution. Ivan Reitman, o director, ten fixo a de Cazafantasmas 2 e tamén o encargado de facer a última de Cazafantasmas, a biches. A última. É o que fai a última. É o fillo, sí, non é? É o pai palmou fai. Sí, vai nada. Ainda en riba o preparío. Semanas. Sí, penso que palmou fai nada. Palmou hai pouco, sí. Un mes. Pobre. Bueno, tampouco. Tampouco fixo tantas cousas boas, non? Bastante triste.
eclético dentro da morralla, o sea, fai lixo, pero eclético. Gañaría a sus cartos. No fillo tivo a frase esta, non? Despois de toda a crítica que tiveron as cazafantasmas, que diría que ia devolverlle aos fans o que eran os cazafantasmas, non? Como se outro fora, non sei. A ver, vi o filme, non me flipou a de as cazafantasmas e tal. Non, pero hostia, recibí unha de haterismo que... Sí, sí. Sí, o último está bastante ben, a min gustou bastante, volve a esta cousa oitenteira de rollo Stranger Things, precisamente un dos actores de Stranger Things. Comezame a cargar un poquito o rollo nostálxico que temos agora mesmo, Sí, é que totalmente está integrada nesta onda de nostalgia oitenteira. É como unha releitura, o sea, non hai película, serie que o estea petando, a grande maioría están con revés dos 80, dos 90, bueno, que quero dicir, hai veces que está máis xustificado, ten unha lógica, e outras que dis, volvemos ao mesmo, non? De, bueno, cando hai nostalgia, o público que vía isto de cativo vai consumir este produto, non? Entón, se conseguimos meter isto polo medio, vai ter máis... Pero eso tamén o comentáramos algunha vez, que... Porque... Nos slasher tamén había como tamén era como unha especie de revival, ¿no? De anos pasados, de... Claro, que acontece que eu ese logo vivín, entón pois sabes, quero dicir, teño unha idea delimitada, tampouco que sexa unha nena, pero... Claro, pero refírome en algún programa xa comentáramos que isto pasou durante toda a historia. Sí, pero cinema, non vos parece que agora hai unha incidencia moi alta desto? Pero agora ou fai 20 anos tamén? No, agora especialmente. Joder, máis directamente, non? É que fai 20 anos tamén. Agora especialmente, e máis dunha maneira pouco, tal vez un pouco rigurosa, no sentido de que, bueno, por exemplo, por aquí pasou un filme que a mí me gustou moito, o de It Follows e tal, non? E podías decir, bueno, pues... A mí tamén me molou. Pues esta, podes decir, bueno, pues está claramente inspirada, pues en John Carpenter e tal, ¿no? Pero bueno, está estilísticamente inspirada en John Carpenter. Pero é original. Sí. Pero, por exemplo, eso, que sei, a serie esta de Fear Street, ¿vale? No. Que medo, neno. Pois, que o primeiro xa é un exercicio de nostalgia tipo eso, Stranger Things, tipo tal, ¿no? E é suposto que sexan inicios dos 90 e disto, os meus 90 non os lembro así, porque era como eran os máis 90 dos 90, en plan, cancións de grunge, canción de non sei que, xente con internet. Eu creo que internet non existía no ano 94, non? Pois é un cativo que ten internet. Se estabas no Pentágono tiñas, pero no común dos mortais. Teóricamente era un cativo pobre que vive nunha chabola, nun tal. Non ten pinta de que os pais traballasen no Pentágono. ¿Sabes? É como todo moi artificioso, moi en plan, metemos 4 tonterías dos 90, mira, e a xente teña nostalgia, non? Como que non está moi integrado no que a... Agora que dixo It Follows, lembro a rapaza que tiña esa especie de móvil en forma de cuncha. Sí. O sea, era así como... Sí, qué raro esa movida. Rarísimo. Sí, sí. Non digo que non me molara, ¿no? Pero era como algo así sacado. Bueno, sí, non recordo, sí. Unha cousa que ti contextualices unha historia noutra década e outra cousa que fagas unha historia, o sea, eu que estou detectando un pouco é que son historias actuais e ademais tratadas as persoaxes dun xeito moito máis actual, sí, onde simplemente meten recursos culturais doutra década sen moito sentido argumental para que a xente da nosa idade diga, ai, joder, isto lembra tal, ou hostia, que agora non hai tantos nenos en bici pola rúa, no, este cambio social, pero é como unha nostalgia cutre, non unha nostalgia... Logo están os filmes que de sagas míticas, non? Que fan os refrits ou reboots e tal, que non aportan nada novo, como volver a camiñar os mesmos pasos e dar un pouco o que daban as outros filmes, non? Argumentalmente incluso. Sí, pero moitos clásicos tamén están baseados en remakes houbo toda a vida, eu aí estou con claro, The Thing que é un remake. Últimos fantasmas das grandes moitos son remakes. Sí, claro. Ese caso é estupendo. Pero digo, no caso de Cazafantasmas eu non vin o filme último.
pero que lin é que tiña unha primeira metade que era super original, porque si aportaba algo novo, un sitio novo. Estás falando da última. Xente nova, sí. E logo a segunda metade era un exercicio de esto de reincidir no claro, cando descobres que o avó dos rapaces. Para min dos exemplos perfectos serían unha cousa é facer un remake de La Cosa, vale? Porque, joder, La Cosa é el enigma de outro mundo e A Cosa de Carpenter é un remake, mas é unha película que non ten que ver o final, o sea, que ten que ver, mas non ten que ver. No, estás aportando. E outra cousa é facer pois Psicosis, a que fixeron copiando plano por plano a película de Hitchcock, que quer dicir, se vas a copiar a Hitchcock plano por plano non o fagas, tío, vas perder, o sea, porque, joder, de feito non funciona o pasar do branco e negro a cor, non funciona a película igual. Hai remakes e remakes. Entonces, sí, non, por suposto, non quero, bueno, por suposto, está mellor feito e sobre todo se tes algo que contar e tes algo que aportar, como diste, pero refírome a eso, que eu últimamente reparo eso, que dice moitísimo que estamos a falar de que está todo como xa inventado, están volvendo as mesmas historias unha outra vez, pero que non é de agora, sabe? De decir que joder, os monstros clásicos da Hammer foron cada X anos, non moitos, cada 10 anos hai unha peli nova do Drácula, de un ou do outro, claro. Sí, pero que, bueno, de todos modos, en termos xerais, ¿no? Por exemplo, se tú vas ao tema da cantidad de historias que hai, ¿no? Non sei como se chama eso, pero bueno, cando se estuda a narración e tal, non hai tantas realmente, Claro, o sea, bueno, decir, por iso que non é iso agora. O que chaman a viaxe do heroe, sí, ¿no? Isto, quero dicir, podes estruturar a maioría dos filmes que ves. Pero que había un italiano que decía que resumiu todas as historias en 34, sí, o sea, sí. ¿no? O sea, hai 34 historias, non hai máis. Home, realmente se nos imos xa marcaron en Grecia, o sea, temos a traxedia, temos a comedia, temos, o sea, índonos a orixe, a partir desas variantes poderíamos organizar case todo o universo fílmico. É que Plauto aquí se aveciña, aquí non hai quen viva e tal. Sí, Plauto é iso, claro, Plauto, autor grego clásico, é basicamente ese tipo de comedia. Vouche dar a razón porque escapanse as dúas referencias, nin teño na cabeza Plauto, nin teño na cabeza os argumentos reais de La que se avecina. No, entón, como un edificio. Sí, digo que en plan, rollo 13 rue del Percebe, eu teño como un 13 rue del Percebe, pero dicir que claro, que non vin tanto volume da serie como para poder facer unha opinión. Tampouco, pero bueno, entón sí esa comparativa Plauto tal, falaremos no seguinte programa, teño que mirar referencias que acabasme de deixar co cu torcido. Son enredos de amorío, enredo de que eu cría que tal, eu intentaba enganarte, pero ao final saín escaldado. O sea, este tipo de enredos, é dicir, que eso es, joder, está inventadísimo. Sempre. Sí. Por certo, unha dúbida que me quedou do filme, non por pero que me acaba de dar aí. Cando falaba da simboloxía do vermello, perdón, Miguel, non atopei a estrutura. O sea, sei que se utiliza o vermello como resalte, non? A estrela, a camiseta do neno, as camas do hospital, o bañador. Pero é eso a un nivel de fotografía, non? Para resaltar as partes que nos interesan, ou realmente ten, pois como podría ser no caso de Cronenberg, non? Como un anunciamento de algo, porque no sentido argumental, o sea, ao longo do filme non lle atopei os puntos exactos, non? Me dispersoume porque creo que ten un sentido, porque o ter todo tan mallao como ten esta película, non creo que sexa gratuito, en plan, vermello, perigo, sangue, tal. Claro, o sea, de feito non cadra exactamente, non? Bueno, no caso cativo, por exemplo, o bañador e tal, é máis resaltar o cativo entre os restos cativos, non? Claro, pero só é iso. Digo porque pareceme un pouco como cutre, non? Como tirei todo un peido antes de sair dun ascensor, non? Porque todo tan traballado, realmente ese só é para resaltar. Unha entrevista que facían a directora, decía que si era para darlle certo contraste dramático e tal, pero bueno, penso que vai ser máis algo fotográfico, ¿no? Decepcioname un pouco, é dicir, buscaba, pensei que ia ter máis a tela, o sea, tan vermella e tal.
Seguía buscando metáforas sexuais e tal, Quizás é como dicía David Lynch, que metía cousas raras nas súas... Para que se te discutise, ¿no? Sí, sen ter un puto sentido, claro. Esto es onírico. De aí viña a dúbida, se queredes seguimos con nostalgia, pero quedárame iso na... Sí, bueno, como curiosidade tamén comentar que di que se inspirou un pouco tamén en cando era cativa de unha operación de apendicite que fixeron e tal. E que cando preguntoulle os pais dos as nais dos nenos que podían ver o filme e tal, non? Eles accederon a pois sí, claro, non? Por se lles daba medo e tal, e que di que o único que lle daba medo ao protagonista era a escena do beixo. Claro. Que o resto nada, era como lembrar esas vacacións que tiveron. Entendo, claro. Joder, ao final para os cativos debe ser un xogo. Claro. Mais, non? Cambio, baixar unha adulta, Bueno, é de dicir que para tíos quero dicir, bueno, volvendo a meña rayados, o corte explícito na maioría do filme, o sea, faiche aguantar o quirúrxico, a altura da barriga, no, e todas as inyeccións, todo cosido, porque, bueno, como dicía, o neno cortase na auga e tal, e coseo cunha especie de anzol, non? E ves aí como... E ves, o sea, todo que é máis gráfico aparece. O sea, non temos... É bastante gráfica a peli. Tampouco é un filme que esteña moi sobrecarregado de nada, Non, é verdad. Non é un filme gore, vamos. No, é grimoso de carallo, hai puntos que sí que son bastante grimosos. Sí, cando están vendo aí estas áreas e tal, pues non é agradable. Están vendo estas como ir a domos. Estaba pensando no mesmo. Corte da carne na domos. O primeiro vídeo de terror da maioría. Joder, hai cativo ou cativa na Coruña que non quedara traumada co parto da Domus, que ademais metíanse a puerta fría, sabes? Por un lado e por outro sabes transformado. Ti non sabías o que ia, calquera nena da Coruña. Acabo de abandonar a miña infancia. Mira, calquera nena da Coruña levaron aí dicindo, la casa del hombre, e tú, a ver que hai aquí hai cheiros, e aquí te mide con canta forza terras un balón, e aquí zasca, cando non mira, cando non estás preparada, toma. Te lembro que era, a ver, igual xa transformei en algo máis así horripilante por la experiencia e tal, pero era un plano así como raro, ¿no? Hai que volver. Era todo como moi facer un programa. Eu teño unha petición, por favor, se o cativo ou a cativa que nace no parto da Domus, polo que se xa non se escoita, por favor, que se poña en contacto. Claro, non, encantaríame coñecer a nena barra neno que nasceu no parto da Domus. Rapaz cuxo nacemento foi asistido por toda a cidade. Tampouco sabemos se de aquí ou de Canadá ou de Australia. Se nos estás a escoitar, pues coméntanos a movida que nos claro. Moita ilusión. Quizás alguén hai como 6 niveis de... Pues sí, bueno, pues nada, un día dedicaremos un programa ao parto da Domus. É o hype de temporada. Que consta que me fai moita coña, non? Como fala desde a cesárea, porque a maioría dos homes que coñezo, o sea, enténdese socialmente a cesárea como algo que acontece moito, non? E que é algún procedimento normal, e interpretas a cesárea case como, non sei, como quitar un quiste, non? Que te fan un corte, te quitan o tal, e a cesárea realmente rebanancha a metade, o sea, é unha barbaridade, o sea, teñen que cortar un montón de capas de corpo. Xa o ves aí no vídeo, non? Xa o ves aí que fan varios cortes. Claro, que o que me refiro, que ese espanto vinculado, bueno, volvemos ao mesmo tamén, non? Mulleres dirixindo e tal, ese espanto vinculado á maternidade, a todo o proceso corporal, joder, o vídeo que ven as enfermeiras estas sencellas da cesárea é un vídeo bastante realista, o sea, tampouco que me dedique eu a ver vídeos quirúrxicos por internet, pero... O sea, hubiera fai tempo un vídeo de como se facía unha cesárea, explicado con capas de bueno, con tela e tal. Hostia, claro, non era consciente da cantidade de capas que hai que... E o posoperatorio... Cosas da pel, máis de grasa... Pero unha cantidade delas que... Hostia, que outro é un órgano que está aí dentro, Sí. Hai que cortar ben. En fin. Efectivamente, creo que se pode resumir nun baileciño incómodo de facer. Sí, no, bueno, eso. O que comentábamos, que non é un filme especialmente
explícito, pero bueno, ten as súas cousiñas, ten as súas historias. Hai algunha cousa máis que dicir deste filme? Eu non. Pois nada, decir que Lucille Hadjila-Hailovich Sí, que estaba a pensar cada vez di distinto. Sí. E suposto, bueno, claro, eu estudei ruso, non estudei bosniaco, non sei como se pronuncia isto, pero debería terlo máis fácil, creo. Non, a cuestión é Lucille... As nosas desculpas á directora e a nosa limitación idiomática. Hasi Halilovic. Puido metelo no... Pero claro, igual non ten bosniaco pero seguro que ten serbo croata o Google Translate, claro, porque nos diga mira, vamos facelo, cando facamos a pausa vamos meter o nome e vamos pronunciarlo ben por primeira vez neste programa. En calquer caso, fixo unha terceira longa o ano pasado, que foi a que viña, e afástase das dúas anteriores a nivel, bueno, relativamente, a nivel temático. Pero está narrada tamén no punto de vista dunha cativa, dunha cativa e dun señor. O filme Erwi, que ten, bueno, fundamentalmente é un filme onde hai unha cativa que non ten dentes e hai un señor que non é o seu pai, que si ten dentes, que non, que ten dentes e faille uns dentes, unhas próteses de xelo. Hostia. E nada, e veréis como canto lle duran. Un pouco conservador. Bueno, pues cada día vai ou cada intercambiar. Sí. Até que porque lle queren facer unhas de vidro. Sí, porque é un filme de Lucille Hadjila-Hailovich e estas cousas pasan, ¿no? E paralelamente hai unha historia dunha empregada de bar que está apaixonado do tipo que ten a cativa ali. E por un erro o tipo intenta matar a outro e resulta que fire a empregada e fica deforme, ¿no? E non sei, nada ten, non sei, non lle vi nada narrativamente, non sei onde querían ir, non sei que significa, non sei nada. Moi orgánico o tema dos dentes, non? Está moi vinculado tamén ao paso da nenez ao corpo adulto, non? Que che saian os dentes ou que che caian os dentes de leite ou, bueno, non sei. Pode ser, es que non sei. Digo, non vin o filme, digo polo que estás comentando que visualmente non espectacular, se pode ir por aí. Visualmente espectacular o filme, o sea, non, o sea, é moi bonito, ¿eh? O único que si o ritmo desta pues pareceu que, bueno, a mí que tiña un tempo así un pouco tal. Manteñas interesado no filme, non teño problemas en que sea un filme lento ou sen diálogo. O deste ver crecer a escola. Entón, bueno, pues de todos modos la recebeu o premio a súa trayectoria. En realidad, bueno, a nivel de longametraxes tampouco non é tan amplio, pero a nivel de curtas sí que ten unhas cuantas. E sí, eu espero ver a de Innocence. Non ten mala pinta, bueno, parece que está bastante ben. Non sei se hai alguna cousa máis que dicir de Evolution de 2015 ou de Evolution de 2001. Vistes Evolution de 2001, sí. Sí, no, 2001 seguro. Aparece Stifler. Stifler a quen tal vez lembren de outros filmes como American Pie. Eu vino cando as adolescentes íamos ao cine os sábados, no, isto de que, bueno, que era, non sei se segue facendo, entendo que non, é máis co prezo do cine, pero daquelas quedábamos en pandillita, los mozos e las mozas, época moi xove, claro. Época gallo, claro, joder. Eu a primeira, a ver, moi xove, imos ver, a ver, Anxelo, moi xove no, pero estaba na universidade xa. Claro, pero no 2001 estaba ainda rubindo as árbores de curros, sabes? Isto está conectado. Eu a primeira peli que vin con colegas nun cine foi a peli de Expediente X, onde aparecía David Duchovny de Evolución. Kanchaka era ou algo así, ¿no? Como Kanchaka? A peli esa de Expediente X era Expediente X Kanchaka, pode ser, era en Rusia, non? A historia. Tunguska o Kanchaka, tócate as narices. Pero o que estrearan no cine era de Enfréntate ao futuro. Ai, xa non sei. Non sei, isto foi preto do 2001-2002. Un capítulo largo que sacaban como un filme, ¿no? Pero creo que era directamente a vídeo. Sí que se enrollaba un mal de Riescal.
Joder, en Expediente X non podían... Había un... Sí, ya está. No. Sen Expediente X para que se liaran, tiveron que facer unha realidade paralela nun buque fantasma ou algo así, para que se liaran Mulder e Scully, se non lembro mal, o Expediente X vin aí un montón de anos. Non temos ninguna autoridade moral para xulgar eso, que aquí tivemos Mareas Vivas, que estiveron a Xuiza e a Viúva de Portozás, como, non sei cuántas temporadas, Sí que eu recordei ese caso por eso cando afundiu o barco, en plan, cando dar por morto xente que desaparece no mar, que agora reduciron de 5 anos a 6 meses, creo. Pero recordo, eso sabemos todos os galegos, que eran 5 anos porque aparecía en Mareas Vivas. Pero claro, logo apareceu o marido da... Justo cando se lían, Como son os guionistas, Como es Carlos Ares, non era boa xente, o poñan como un cabrón. Cal foi o primeiro filme que vichedes vos así adolescentes? O sea, non nenos de ir a ver Bambi cos pais ou tal, non? De adolescentes en pandillita? En pandillita? Sí, primeiro filme. De clase... Non estou seguro, sí, pero penso que foi GoldenEye. Wow. Esa me parece unha merda, pero... E bueno, estivemos falando todo o filme. Claro, era dos adolescentes, fostes porque estaba Halle Berry... Non estaba Halle Berry. Non estaba Halle Berry? Cal sae Halle Berry, entón, de James Bond? Pois nunha que non vin de Pierce Brosnan. Muere outro día ou algo así. Tal vez. Pode ser. Tal vez. Tú primeiro, porque eu non lembro exactamente. No, que dicía antes, o primeiro co pandilla de colegas a peli de Spin X. A peli Spin X. Esa te digo, non sei, 2001, 2002, non estou seguro. Sí, era como nos Rosais, que xa existía, os multicines. Claro, obviamente antes era xa en Cumbranos, tal, que tampouco iba... Daquelas non era os Rosais, daquela era o Prica. O Prica. Amigo. Era o Prica. Imos ao Prica. Claro, ninguén chamaba... Imos ao Yelmo. O Yelmo Rosais. Non, era o Prica. Sí, eu fumo, era o Cine Colón. Eu creo que... Non estou seguro, porque... A ver... Dubido entre dúas e non descartaría que fose anteriormente. Eu era un cativo raro, ao cinema só, Con 7 anos. Non, con 7 anos non. Con 7 anos ia igual coa familia, con a mãe ou con tal. Eu só con amigos, eu creo que o Batman de Tim Burton. Hostia. Eu xa fun con meu pai. E ou Desafío Total. Pero cantos anos te? 9, 10 anos. Sigo vendo pelis de Tarkovsky. No, pero tamén fun ese neno, fun ese adolescente. Con 16 anos descubrí que estaba en Andalucía e tal, e descubrí que había un cineclube e digo, vamos ver filmes de adultos, ¿no? E me traguei Kiarostami e movidas destas. E bueno, había algo que estaba guai, claro. Pero había outras que decías tú. A mí metesme con 13 anos a ver unha de Kiarostami. Había unha que era un señor que quería que o matasen, que ia por todo Irán, sabes, buscando xente que o matasen e ninguén o mataba, ¿no? Decías tú, joder, película, ¿no? Que aburrimento. O cine solo fun moito máis de adulto e tal, porque saíame gratis e tal. Pero, claro, só así en xeral non, igual que non vou a un bar a tomar unha cervexa, eu só nunca. En plan, o cine eu só non me chama, dicir, ver unha peli na casa, bueno, claro, 40, pero en plan como moverme a todo cine tal, como que preciso peñita. Quero ir con xente a comentar movidas. E de latar a clase e irme ao cine. Sí? Sí, ou a biblioteca a ver unha peli. Que guai. Eu non lataba, mira que... E a primeira que vin, creo, en Pandilla foi no Teatro Colón, a de Godzilla, que sacara... Ca banda sonora de Jamiroquai.
Home, claro, Godzilla, a ver, quero dicir, No sei, pues, no tanto Godzilla con branco e con negro, con quero con decir, Godzilla non sei de que ano é, pero que era malísima. 2000, antes del 98. 90 e algo será, eu creo. Coido que sí, que por aí aparecía, andará. Matthew Broderick, non? Sí, esa o é. tipo este francés clásico que aparece. Esa é. Como se chama? Jean Reno. Jean Reno, sí. Xa que non. Esa é a primeira que vin eu en Pandillita, Que Godzilla. Que mala era. Éramos conscientes de que era malísima, quero dicir, tía salía a montar jaleo e... Un pouco de algarabía. Sí, decía, Godzilla, cos ollos aí brillantes de medo, Godzilla. Que logo, que ti vías o rollo de Godzilla, lembro, ademais, que alguén berrou no cinema, en plan, esos son los huevos de Alien. Sabes, que alguén empezou a berrar no medio Colón. Sí. Esos son los huevos de Alien. Lembro perfectamente ese momento. Parecía. Pois... nada. Nada, eso. Final feliz, o seu hija Gilo Bilovi conseguiu o premio a trayectoria en Sitges e, bueno, isto foi un pouco o que temos que falar de evolución e vamos entón directamente a pausa comercial e volvemos co último bloque. Benvidos a Procrastination. Entrevistas. Cultura. Curiosidades. Series. Cultura. Cine. Ciencia. Cultura. Teatro. Procrastinar. Non ocupa lugar. Bom, estamos de volta co último bloco deste episodio 13º da terceira temporada de Mal de Ollo que dedicamos a evolución. Agora, xa había tempo que non o facíamos, vamos facer finalmente o bloco de recomendacións, mes e prevencións. Vamos a dicir un par cada unha, porque, bueno, somos 4 e tal, para non eternizar isto tampouco, non? Entón, pues comezamos como sempre por ti, Miguel. Vale, pois eu vou a falar de unha peli que, bueno, teñolle... É unha segunda parte, pero teñolle moito cariño e tal, porque está dirixida por John Krasinski, que facía de Jim en The Office, entón é guai. É a de Un lugar tranquilo 2. Fina onte. Sí, porque ti, todas as pelis que ves aparecen no Facebook. Bueno, sí, pollo, sí. Bueno. Pois vi a segunda parte. A segunda parte, bueno, esa primeira parte era unha familia que teñen que vivir en silencio porque hai uns extraterrestres moi salvaxes, moi brutais, que se escoitan un ruido reventan, van a reventar todo. Entón, a segunda parte, esa mesma familia, pero está partida en dous a peli. O primeiro é como comezan a aparecer estes extraterrestres na Terra e tal, e logo é como a segunda parte, é dicir, e logo a partir do final da primeira. Bueno, moi interesante. A min esa primeira, sen ser aí un película, sí que gustoume moitísimas situacións de tensión, de que, claro, estás aí na tensión de que non poden facer un puto ruido. Por exemplo, cando a muller, Emily Blunt, pisa un clavo baixando as escaleiras e non pode gritar, como que quedas aí como... Pero está na primeira, claro. Na primeira, sí. Refírame que... Te volve a pisar outro. igual miramos como pisamos, ¿no? Nesta fan unha brincadeira con eso, que está baixando hasta ali esquiva. Sí, que é moi de solo en casa. Pero coa primeira tiña ese problema de decir, a ver, ten situacións que están super guais. Sí, pero un pouco inverosemellante, ¿no? Pero é como todo moi... Sí, demasiado exagerado. Sí, pero... Es decir, que non podes... a ver, obviamente. Nada de ruido. É totalmente imposible, por suposto, e sobre todo cun parto por un medio... Sí. Non vin a peli, pero refirme entón a xente que ronque, por exemplo, está morta, non? Está morta, sí. Estás dormindo, botas un peido... palmas. No, bueno, non sei que durmas un búnker ou calquer historia, pero... Si vas a giñar...
Non, prefiro O parrapa. Canta xente palmaría. os seres humanos temos corpo e o noso corpo tende a facer ruidos varios e incontrolables. Sí, sí. Eso te agachas que crucen os seonllos. O se te abre as calzas por detrás. Ya estás. Sí, bueno. Pois, pois... Bueno, sí que me mola as situacións na que... Sí, pois é curiosa, está moi guai. E a segunda parte está bastante ben, e ademais é unha bastante boa continuación que... De feito, para mí é mellor que a primeira. Sí, claro, pero a primeira é como unha situación moi concreta e a segunda como que abarca un pouco máis este mundo, universo, digamos, e ten outras, aparece Cillian Murphy, que... Ese para min restelle un punto por eso, a mí non me gusta ese señor. Pues a mí me encanta. A mí guai. E me parece que se me asemella moito físicamente a Emily Blunt. Sí. Feito, cando vin que estaba no filme, direi, igual vai facer de un irmán. A mí Cillian Murphy sempre se me pareceu moitísimo ao violador este de como se chama da peli de Tarantino, de joder, a máis mítica Pulp Fiction, o violador de Pulp Fiction. Zed. Sí, Zed. Cillian pronuncias. Cillian Murphy pareceme moitísimo a este tipo. Sempre pensei. Vale, igual, independentemente. Recomendación, A Good Place 2. Sí, o 12. A min eu gostei máis desta segunda que era a primeira, xustamente porque a primeira non a querín en ningún momento. O sea, a segunda non abusa tanto de... Que dicir, non é tan fantasiosa, digamos. Que na primeira hai tantas movidas que foi botando toda esa area. Eles, que pasa? Sí. Ti vas con Eno a 20 metros de ti con xoguete. Con xoguete que fai ruido. Sí, eu creo que esta non ten ese tipo de historias. Entón é máis disto, bueno, eu faría eso. Si, a segunda é como un capítulo bo de... como se chama serie de zombies? The Walking Dead. The Walking Dead. Sabes que Walking Dead a maioría é puta bosta, pero de vez en cando é unha broza que flipas. De vez en cando ten uns capitulazos tan excelsos, tan increíbles, pero claro, un de cada 3 temporadas, claro. Lembro o episodio piloto que me pareceu brutal, de bon. Eu creo que ele era o primeiro da banda deseñada e cando vi que a serie tiña como 1000 temporadas dixo, pero a banda deseñada merece a pena, Sí, a banda The Walking deseñada Dead merece a pena. Sí, pois eso, pareceme como un capítulo bondas da serie Walking Dead. É dicir, está bien, está moi ben feito e tal. Ben por Jim. No, pois xa non ben por Jim, a outra non fai falta. Eu creo que dous guai. Pero outra que? Outra Quiet Place 3? Sí. Pois xa non ben. Creo que xa. Bueno, que queda un pouco aberto, ¿no? A segunda queda un pouco aí... Sí, pero bueno, non sei. Bueno, o que fagan, non sei, en plan xa no espazo de onde veñe unha loita e non sei que. Con sables láser. En plan, agora no espazo, ¿no? Onde ninguén te pode ouvir. Onde ninguén te pode ouvir gritar. Pois, vale, pois entón a Quiet Place 2, recomendación. Sí. Vale, pois eu vou falar dunha serie que xa comentara Miguel tempo atrás, que estaba en proceso de vela e tal, e non quería comentar antes de tempo, The Fall, A Caza, protagonizada por Gillian Anderson. Mulder de Expediente X, como la peli que comentamos hoy. Bueno, Scully. Claro. Non todo vai ser Mulder nesta vida. Como a peli que comentábamos hoxe. Aquí hai como un fan, o sea, acabo de descubrirlo hoxe, ¿no? Que con Expediente tal, o sea, como estás a tope, ¿no? Bueno, a mí me molara moito no seu momento tamén. Foi unha serie que maltratou a televisión e deixa ir pola metade. Que non é fan de Expediente X? Non seguín, Pois deberías, claro. A ver, Expediente X o que ten é que ten unha caída argumental ao longo da segunda tempada brutal e complicado seguila. Mais é unha serie que merece a pena, joder. Cando sacaron esta temporada que fai uns anos que volvían
os dous protagonistas e tal, non entendín nada do que estaba a pasar. Xa tiñan un fillo, eles dous, que é moitos anos despois. Que se levaran os extraterrestres. Bueno, non, porque non? o final, é dicir, refutan o final, porque ao final da serie o descobrimento de que Mulder sempre tivo a razón. Pero na seguinte peli, a última de agora, é como, era broma. Hostia, que non. Bueno, entón que... Bueno, The Fall tamén está protagonizada por Jamie Dornan. Esta xa se falou aquí. Sí, falou Miguel. Esta que era no norte de Irlanda. En Belfast. Sí. E bueno, básicamente a investigación para atrapar a un psicópata violador. Hostia, bueno, non quero tampouco estenderme moito, porque xa comentaches ti, non sei en que programa foi, pero, hostia, me pareceu a hostia. No 70 e pico. Boísima recomendación. Eu a ela sí que a coñecía como actriz e tal, pero o fulano, que era o de Anatomía de Grey e tal... No, 50 sombras. Eso. 50 sombras de Grey. O crime de Grey. Pues no, nunca vira nada de él. E que aparece en Belfast tamén, en la peli esa. Sí, teño ganas. Joder, me parece que foi un papelón. Non teñas tontas caras. Hostia. Sí, non é... Hostia, pues tiña gua pinta. Bueno, xa falaremos en Cinema Lobeira. Bueno, de Fall, guapísima. Fan uns papelóns da hostia. Ela está brutal. Ela de xigante, el dá un medo que flipas. Mola moito a serie. E aparte, a serie ten ese peso, ese gris, esa tristeza, non? Aí, non sei, me parece a hostia. Dura o susto, non? Son 3 temporadas de 6 capítulos ou algo así. Sí, ves guai. Es guai e te interesa, sabes, ¿no? Todo esto, bueno... Flipame él, sobre todo na terceira temporada, tío, pega e hai un xiro aí, bueno, espectacular. Bueno, se preguntei a ti cando comentaras e tal, e aproveito agora, aparece algo trasfondo social de Belfast e tal, ou non? Algo sí, pero non é moi... Sí. Pasa que non, claro, non se leva... Non te encarga. A ver, sí que ten peso, pero... Pero ao final é que vai iso, non é como unha persecución... chegar tarde sempre quer dizer, porque ti dende o comezo prácticamente da serie sabes quen é o paisano, entón son as dúas vidas, non? De ambos e tal. Claro, el un home de familia, ca súa muller, sus fillos e tal, e pórtase moi ben ca súa familia. Ten outra vida e non sei. E logo é un tipo... Sí, non, hai escenas durísimas. O sea, non sei, me pareceu a hostia, a verdade. Bueno, recomendación. Sí. Claro, joder. Vale, pues recomendación de Fall, 2 recomendacións. Pois eu traio para recomendar esta semana, non lle vai gustar a Anxelo, porque xa falámoslo antes. Esta semana vin Jacinto, a película de Javi Camino, que, bueno, vina no Colón aquí na Coruña, na Semana do Cinema Galego. Parto unha lanza por esta película primeiro, porque as películas de xénero... con humor negro son moi complicadas de financiar. É unha peli feita con 2 duros, sendo realistas, gravadas, polo que comentaba o director, gravada en 5 semanas, cun orzamento prácticamente inexistente para o que é un filme. Trata a temática rural, ¿no? Que vincular sempre o terror ao rural, algo, bueno, a min gústame moito, ¿no? O tema de, aquí en Galiza temos un pouso de clan totémico do lobo, de lendas, de bueno, dun terror propio. Sí, que les comentaban aí, ¿no? Moi interesante. Que hai potencial. Claro, é moi interesante ese tipo de terror. Concordo co que dicía, por exemplo, o director, que explotouse moito en literatura, máis en cinema non moito. Estilísticamente, quer dicir, é unha película que non está mal, non é a hostia, vale? Non estamos falando nin dunha fotografía, nin dunha realización increíble, é unha película sinxela, gravada, que funciona, e a min o que me conquistou dela é que é unha película de xénero onde creo que onde se invirten os estereotipos. É dicir, temos o protagonista que é Jacinto, non? Que ao final é o que leva os actos violentos, que en calquera película de xénero sería un ser perverso, malo, sería efectivamente un Leatherface. Non se ensenaría, non aparecería tanto. Claro, de feito, ele é unha persoaxe bondadosa, ao final é a mellor persoaxe de todo o filme, o sea, é
é a persoaxe coa que máis empatizas, ademais creo que Pedro Brandariz fai un papel moi bo, empatizas con el porque parece que é o único bo no medio dun montón de morralla, o sea, ele e a súa nai quizás son as únicas persoaxes máis limpas, máis inocentes, non? E o resto é todo unha mierda de persoas. E as mozas que chegan, porque claro, o tema vai que chegan dúas metaleras, non? A unha aldea no rural galego moi illada, ten ese punto retro, non? Do illado no tempo, desta burbulla que pasou décadas parada, e chegan dúas mozas de gran cidade, non? Que chegan de Berlín, que chegan dun tal, nunha película de xénero, elas serían un par de seres de luz, non? Maravillosas, boísimas. Nesta película... De feito, unha delas Claro. O sea, xogamos con este tema, non? Cunha delas, é verdad, é outra persoaxe que vosa, porque ao final as serían a compañeira da youtuber que dá ganas de matala, o sea, que é un ser completamente perverso, e Jacinto, pois son as dúas boas persoaxes. E gústame ese xogo, non? Se xogara cos estereotipos, dentro do xénero sería unha película moito máis aburrida, pero como que os invirte... E bueno, xoga tamén co terror na tradición, é dicir, hai unha matanza do porco, bueno, falábamos no outro programa, non, da empatía que temos cos animais, hai bueno, fala da temática forestal galega, bueno, implica, toca fibra, entón, claro, tampouco digo, non vou dicir que sexa o meu filme favorito, pero sen embargo creo que merece a pena vela, e son propostas que non tenden a sair moito daqui, porque entendemos tamén que as institucións financian outro tipo de filmes, moi diferentes deste, pois bueno, creo que hai que darlle unha oportunidade, non? É unha proposta alo menos interesante. Estou totalmente de acordo. Foi a min sorprendeume moito porque eu ia cas expectativas de Ángelo comentou: dame vergoña allea. Non sei se esas foron exactamente as miñas palabras, non me pronunciei así. Sí. Pero bueno, non demasiado distantes. Claro, pero agardábamos o contrario. O sea, agardábamos unha peli onde Pedro Brandariz fixera dun tipo perverso, malo, que acosa a dúas mozas, pois eso, seres de luz boísimas que se meten nun entorno onde non deben, entón morren. Bueno, que falábamos outro día, non? De disciplinamento de corpos e este tipo de historias. E atopaste outra proposta. E ademais iso ten o cariño extra pois de que é un filme de baixo orzamento, un filme que non apoiou prácticamente ninguén e que tirouse pa diante en 5 semanas de rodaxe. Bueno, e a banda sonora está guapísima, A banda sonora está guapísima. A mí encántame esos trebellos, artiluxios que fabrica Jacinto, as cousas que flotan aí no río para limpar, cando fabrica a M de Martiño do Porco, en plan dándolle co martelo na moeda e tal, ou cando faixe o parche da chupa e co debuxo do porco. Son cousas que, joder, que teñen moita inventiva, están moi guais, son cousas moi guapas. Iso é unha crise en Cinema Lobeira. Moloume moitísimo. Bueno, pois nada, todas recomendacións. Sí, recomendo. Moi ben. Estou de acordo. Nada, vou falar de un filme deste mesmo ano que se chama No Exit, que aquí tal vez o podes encontrar como en La Tormenta. Máis ou menos. Sí, no en la significa exit, eso, tormenta. Literal. A cuestión está dirixido por Damien Power, que non sei que fixo máis. Esta que quedan aillados nunha estación de servicio. Sí. Vin o trailer. Mira, pois ten unha anterior que é bastante recomendable, que se chama Killing Ground, que é australiano e tal, e que é un filme que está bastante ben, o sea que, bueno, que paga a pena ver. Este No Exit, bueno, pues ten no reparto, creo que non coñezo os actores, non? Pero son Havana Rose Liu, Dennis Haysbert, Dale Dickey, David Rysdale, bueno, nin idea, non? A cuestión é, isto vai dunha rapaza que está nun centro como de quitarse as drogas e tal, e que recebe unha chamada dicindo que a súa mãe está hospitalizada e
e que, bueno, non lle queda moito, non? E entón, pois, quere ir para ali, pero os do centro este de desintoxicación din, non, a tua mãe xa estaba morrendo aí 2 semanas, o sea, como, xa se coñecen os truquitos, non? Dos tal, e se creen que, pues, que mentira, que a tipa que quere sair a buscar, ir a procura de drogas e tal, non? E entón a tipa di, bueno, pues mira, se a miña mãe, eu escapo de aquí e se acabou. E entón rouba un carro dun dos, o sea, escápase, rouba un carro dun dos tipos do centro de rehabilitación e está no camiño cando hai unha, bueno, pues, neva moitísimo, están cortando as estradas, bla, bla, ¿no? Entón, ven un xente da policía e di, mira, ou volves para a autoestrada ou vas a un centro de estas cousas que hai ao lado das autoestradas. Sí, unha estación de servicio e tal, ¿no? E esperas ali a que abran as estradas e tal. E a tipa toma, pues, a peor decisión, que ir a este sitio, ¿no? Ao centro de servicios, ¿no? E encontrase 1, 2, 3, 4 personaxes, ¿no? Ali dentro. Morren. Eventualmente, pero botan unha pocha. Pero bueno, que son xente que non se coñece entre ela, en principio. Bueno, hai un matrimonio, que é importante. Perdón. Hai un matrimonio, así como xa con unha certa idade, e hai, bueno, un rapaz novo que é bonito e un rapaz novo que é feo, vale? E entón, bueno, pues a tipa está ali, a ver se abren a estrada e podo ir a ver miña mãe e tal, non sei quantos. E cando intenta, porque claro, non teñen cobertura, porque hai unha treboada de neve e tal, e entón pues vai para ali buscando cobertura e se dá conta que nunha das furgonetas que está estacionada ali, pues hai unha rapaza que está secuestrada, unha rapariga moi nova, está secuestrada. E entón intenta axudala, pero claro, a furgoneta está fechada, non sei que e tal, e entón volve dentro e quen será? Quen secuestrou esta rapariga? Perdón que non vin o filme, pero non sei eu que repartir unha fiestra con a pedra. Sí, decir, non hai nada. Facémolo por un can, pero que dicir, tes xanelas de, o sea, como que eles estaban vendo a ela fora. Non é como que ela pudese facer moitas cousas porque estaba sendo vale, estaba sendo observada, ok. E entón a tipa vai ali, en plan, e aparte a tipa robou un carro tamén, ¿no? Que dicir, a tipa é unha delincuente. A cuestión é, ademais de drogadicta. Sí. Entón a tipa está en plan, a ver si adiviño, ¿no? Adiviño que... Mentres botamos un Monopoly. No, sabes a que xogan? Ao bullshit, patrañas. Se va, entón, patrañas. Hai un xogo de patrañas en plan de tal, e onde ves tú, ¿no? Porque claro, tipo ten matrícula de Nevada, non sei que, ¿no? Pues eu veño de non sei que, onde vas? Bueno, pues vou a Nevada. E todo así, ¿no? Bueno, isto sería máis ou menos, non vou explicar máis, ¿no? Non vou explicar máis porque pasan toda a serie de cousas, ¿no? Esto de... vou decir que lle digo. Vou decir un me, vale? Sendo un pouco... Me cago en un pouco xeneroso, vale? A ver, eu vendo trailer non me tiña tampouco. Comeza ben, A min o inicio pareceume que estaba bastante simpático, incluso que dicía, mira, isto ten unha pinta boa, incluso cando ela está indo pola treboada e tal, e isto, mira, isto vai ser un filme decente, non? E tal. O problema é que falla xustamente no momento en que ten que... no momento principal do filme, non? Onde se enfrenta, digamos, aos sospeitosos e tal. É un pouco... é un pouco... como decirlo... non estaba enfiado eso, non? Non sei, non mola. Chega un momento, digamos, que sería o clímax e tal, que é tan absurdo que isto, bueno,
De feito, eu subiño un pouco, poño non me, porque eu rin moito, rin moito na parte final, eu rin, pero... Claro, pero esa... pero non sei se era propositado, claro. Non era, efectivamente, non era efecto buscado. Non sei se era propositado, pero pasei no ben, porque non me estaba parecendo un gran filme, vale? E... é dicir, se o ves unha tarde non foi mal, non te atrapalla, non te... sabes? Pero, bueno, prometía máis do que acabou sendo, o sea, prometía máis no inicio do que de como se desenvolveu ao final en realidad. Entón, bueno, pues un me. No exit, me. Entón, a túa segunda e última, Miguel? Sí, bueno, aparte de ir fai pouco a ver Spider-Man No Way Home, tampouco... Vas falar de Batman. El Batman. Eu vino tamén. Non vin, quero vela ben, porque interésame moito. Creo que Robert Pattinson gañouse no meu respeto. Pois eu pertinho, Meca. Ten dos filmes dese Robert Pattinson. Sí. Robert Pattinson, ese vampiro que tardou 15 anos en transformarse en morcego. Exactamente. Amigo. Non quero saber nada. Quero ver. Hostia, tío. El Batman. O Faro está... El Batman. Sí, no Faro está guai. Of the record xa te direi o que opino de Batman. Non, pero eu quero falar agora de a última tempada dunha serie. Vale. Dexter. Viste tú a última temporada? Non, eu comecei a ver a primeira tempada de Dexter e o cuarto capítulo quería arrincar os ollos e abandoeina completamente. Abandoeina. Odiote. Tanto me ten, Miguel. Non vi a última, pero vi todo... Sí, eu comecei a ver... Sobranlle un par de temporadas. Sobranlle... Non sei se agora... 2 ou 3, sí. Sobranlle moito, pero por son dos poucos que as dúas primeiras son obras mestras. Son moi boas as primeiras. É un pouco menos semellante que un tipo que prácticamente provoca un xenocidio, non se ha descoberto nunca. Porque el é o que ten que descubrir, sabe como tapar. Xa, bueno, da igual. O que me pasa con esta nova temporada, que non sei se vai a haber máis. Non, espero que non. Non, porque... Claro, a mí me estaba conforme... Spoiler! Conforme con como remataba anterior. E vin que se botaba moita merda de hemos de lle dar o final que se merecen os fans de Dexter, como... Bueno, entón, o final Dexter a última temporada foi o final que se merecían os fans de Dexter como Miguel do Caixán, non? Non non vou dicir porque sí, pero 10 anos despois de que Dexter Morgan finxira o seu suicidio indo co seu barco hacia a tormenta, el está nun pobo moi pequeno, xa leva desenganchado de matar peña, de matar ten aí unha moza e levanse moi ben, el ten un traballo e tal, a moza e claro que xa podería buscarse outra, a moza é a xefa da policía. Pero bueno, él era policía. Claro. Pero claro, de repente o típico, unha vila pequena e tal, aparecen criminais en plan tamén psicópatas matando. Como el sabe como pensan. Claro. Pero non só iso, aparece o seu fillo Harrison, o fillo de cando con Rita, sabes, bueno, non sei, da igual. Trinity cargouse a Rita e estaba o rapaz, o fillo de Dexter aí, un baño de sangue e tal. Pois ese bebé aparece de maior buscando a seu pai, que é Dexter en plan que 10 Dexter Morgan. Non, disco. Bueno, da igual. Ninguén atopa a Dexter, pero os seus fillos sí. Non, por unha carta. Esa serie non ten nin pés nin cabeza, por favor. Por unha carta e tal. A ver, vou dicir que vin os 2 primeiros capítulos desta última e dixen: isto é unha puta merda, isto non é Dexter, isto está moi mal guionizado, isto ten un montón de furatos no guión, isto é unha puta basura. Logo,
seguín vendo os capítulos e foi entretenido. Estou a ver, ao final é un pouco investigado. Joder, mire, pero estás me dicindo que a primeira e a segunda tempada de Dexter, cito, os abro comiñas, pecho comiñas, é unha obra mestra, e me dis que esta frouxea en comparativa con esas, non? Alucinas. Pois, pola miña banda, voume poñer no papel de Anxelo, pero... Alucinas. Os dous primeiros capítulos é como en plan estánme a insultar. Isto está fatal, isto é unha puta basura. Claro, o papel do pai de Dexter, Harry, que era como ao que el contaba os seus pensamentos estas cousas, pois o fai Debra, a súa irmá, que bueno, a súa irmá. Sí, xa sei o que pasou con ele. A súa irmá. A súa irmá, entre aspas. Claro. Demasiadas cosas. Pero, bueno, eso. En xeral, vou poñela nun me. Un me? Pensaba que ias directo para a recomendación, ¿no? É que é frouxa, bastante frouxa a nivel, bueno, a moitos niveis. Pero é que entretida e mola, bueno, sobre todo se tes a nostalgia de Dexter, estás a falar dende o fandom, sabes, dende o fandom Dexter, universo Dexter. Conforme co final da serie original, entón que claro. Non, é que ese final foi unha merda, agora ides flipar, é como non, eu conforme porque xa estaba comezando a ser unha puta basura. Eu xa as últimas temporadas sobran episodios. Fundamentalmente o mesmo sempre, non? Xa está. Sí, é peor. Bueno, non vou comentar. Vale, pero isto é un me, digamos. Sí, pero eso, me porque está, bueno, unha serie frouxiña, pero que entretida, se che mola Dexter, a serie, sí que está guai seguila e saber como remata o tema. Bueno, vale, pues Dexter temporada 150, non sei que. Sí, 8 ou 9, non sei. Chamase Dexter New Blood. Vale, pues Dexter New Blood, me. Vale, pues eu vou falar, antes dicías que fuches a ver Godzilla. Godzilla. Bueno, pues eu cando estaba na casa así confitado, estaba na tele, iban votar de 2016 Shin Godzilla, que era así como unha especie de Walter White, reinicio da historia de Godzilla. E dicen, vamos a botar un ollo aí a esto, ¿no? Pues, joder, fiquei sorprendido aí porque tiña expectativas, o sea, era que estaba moi ben e tal, pero me molou moitísimo o enfoque que lle dan. Por suposto, hai escenas de destrucción, maquetas, moi ben combinadas co CSI e tal, que non é moi cantoso. Hai un bo equilibrio aí, non? Pero o que me molou do enfoque é que está en todo momento o punto de vista burocrático da situación. Sí, esa. Agora aparece Godzilla, todo Dios se pregunta que está pasando, que é isto. Entón todos son reunións en despachos, chamadas ao presidente que fala co que di a Constitución sobre un monstro que teñen que seguir un protocolo que lles impide actuar finalmente. Entón Godzilla vai facendo o que lle peta, non? Diste, joder, pode ser moi monótono ou cansino e tal, que ten un ritmo da hostia. Para os que queren ver solo a Godzilla romper movidas, pois, joder, hai un momento no medio do filme que se carga, é a hostia, o sea. Sí, non? Os personaxes teñen unha viaxe dentro de toda esa burocracia, non? Wow, me pareceu super original. É recomendación. Sí, para mí sí. Eu vi esa nunha viaxe de autocar. Bueno, está ben. Eu a vin, pero que non me dicía, sí que comprendo o que dis, pero que non me interesou moito esa burocracia. Claro, en plan. Querías
metralla e... non, do contrario, non son Creo que as metralla. espectadoras de Godzilla un 70% do que agardamos é destrucción. No, pues Eu aquí cando hai destrucción está. A mí non me mola especialmente. Sí, o único que hai como esta lectura de que o goberno é ineficiente, ¿no? Cando hai unha crise. Como Don't Look Up. Godzilla como que pasa por dúas fases, ¿no? Se vai transformando dende que aparece até o final do filme. Tengo varias fases, vai mudando físicamente ata convertirse en no Godzilla que coñecemos e tal. Bueno, super ben, a verdade, recomendación. Moi ben, pois sin Godzilla tamén eu concordo tamén. Eu gostei. Eu regulinchi. Pois, nada, regulinchi, nova categoría. Non, me cago en Satanás. Pois eu traio outro filme, eu cometín o erro, por iso é un warning, non? É un non o fagas, por favor, non, o sea, é terrorífico. Se viches American Psycho, non? E dixetes ti, joder, que peli. Viste American Psycho 2. Claro, podes cometer o erro de dicir, vou vela dúas, non? Que é o pior que pode acontecer? E ti dis, joder, pois, mira, este xogo, non, American Psycho, unha persoa xe interesante, non, un tipo tal, dirixido por unha muller, e agora é unha muller, non, que dirixe un home, for, non a vexades, é unha merda, infame, infumable, non pode dicir unha soa palabra boa dese filme, o sea, estilísticamente é aborrecido, me reí de manual, a persoaxe dela... Me reí? O sea, modelo de representación institucional, o sea, montaxe hollywoodiense aburrida, quero dicir, todas as secuencias resoltas, plan de plano xeral, plano medio, plano contra plano, cando dis algo importante, primeiro plano, plano medio, plano xeral, nos vamos da secuencia, seguinte secuencia, é aburrida, non ten nada bo, o sea, non podo dicir unha palabra boa. Bueno, quizáis, por resumir un pouco a miña opinión, o sea, ni me mirei, que dame igual quen é o director, o sea, é unha bazofia infumable, é do pior que vin en anos. Bueno, retomando un pouco o que antes dicía Miguel, podo resumir a opinión da miña película en... O sea, recomendación, ¿no? Por favor, nova categoría. non vexades este filme. O sea, American Psycho 2 prevención infumable, infumable. Non sabía nin que existía. Sí, non sabía que existía, sabía que era unha rapaza. Claro, ten o punto en que eu pensaba, joder, pois se recolles a persoaxe da American Psycho, non? E colles a feminizas, podías chegar a un punto interesante. Como que me deu de hostias por todas partes, non? Deume de hostias por esa banda, deume de montaxe, e decía, da igual, é infumable, non perdades ningún segundo da vosa vida vendo tremendo truño. Como se te mola Donnie Darko, pues, fuxe de... Que hai unha segunda, claro. Sí. Ai, non a vin e ven por avisar, que igual un día dame... Era irmá del... Wow. E non mola, ¿no? Entendo. Vale, bueno, pues American Psycho 2 nova categoría. Sí. Vale, pues a mí sábeme sós, non os podo provocar. Eu son de los cabros que sí, pero eu competía a facer o abecedario e estas movidas, sabes, de cativa. Que guai. Claro, esa é unha capacidade. Choupiño de cervexa e opinión sobre American Psycho 2. Vai, tiña un colega... Flipade. Bueno, non. Tiña un colega que... Pensaba que ibas botar un peido. Estamos sentados, perdón por abrir este melón, non? Pero na chorrada, cando era pequeno, tiña un colega, Roberto, que tiña unha capacidade para botar uns arrotos aí. Pero prolongados, sabes, que diste, bueno, impresionante. Roberto, saúdo. Simplemente ia facer un apuntamento cultural e tal aquí chegamos, pois Burrucho de Podcast, sabedes, o podcast este que ademais falaremos con eles no Cinema Lobeira na próxima semana e tal, non? Burrucho xa sei o que é, porque dixeron eles un programa, é chupito, tío. Un chupito, un gurrucho. En serio? Sí, eu fiquei, man. Que guai. Sí. Non sabía. E feito este apuntamento cultural,
Era en plan, porque sempre me preguntei, esta xente de onde ven o nome e tal, e é por eso. Chupito de podcast. Chupito de podcast. Que guai. Pois nada, eso. Un saúdo a esta xente. E vou falar da miña última. A tua última, Ángelo? Sí, sí. Vou necesitar a tua axuda, Miguel. É un filme que se chama Les Lèvres Rouges. Que ese non o ves escrito. Les Lèvres Rouges. Le lèvre rouge. Les Lèvres Rouges. Le lèvre rouge. Coellos vermellos. No, os labios. Los lèvres rouges. Rouge. Eso que acaba de decir Miguel. Bueno, ten un título internacional que se chama Daughters of Darkness. ¿No? O sea, as fillas da oscuridade, non sei que. Que tenía medo de decir fillas da oscuridade e me dirán, no, doutores. Doutores. Bueno, un filme de 1971, un filme belga, dirixido por un tal Harry Kumel. Investiguei un pouco... El clásico. Investiguei quen era, non? Non ten moita cousa. O único que depois faría un filme que teño que ver con Orson Welles. Orson Welles como actor, non? Xa. Non tal. E, bueno, o guión aparecen como cuatro tipos, probablemente belgas, ¿no? Pierre Durot, Jean Ferry, Manfred R. Kohler, Harry Kumel é o director. Bueno, pues... boa pronunciación. Sí, dou aprobado. Bueno, pues o reparto John Carlin, Delphine Seyrin, Daniel Ouimet, Andrea Rau. E isto de que vai? Isto é un filme dese subxénero que ninguén baptizou nin definiu nunca e tal, pero que son vampiras lésbicas, ¿no? O sea, subxénero de vampiras lésbicas, ou tendencia. Non se bautizou, pero hai escrito ríos de tinta, sobre o vampirismo, o male gaze, o vampirismo, o lesbianismo, que non é o lesbianismo real, non? Sí. Bueno, aquí de algunhas vampiras tal vez. Digo como subxénero, non? É moi voyeur, moi male gaze. Sí, a ver, este é un filme que claro, ten... o que dicía a semana pasada era eso, non? Que sí. as vampiras lésbicas igual están para os ollos do espectador masculino ou pensei... ou son unha especie de quer decir, o Drácula ou hai un señor tokenizabas que é un pouco proxeneta, non? Aquí non hai señor que sexa proxeneta, Aquí hai unha señora que... Bueno, non sei se proxeneta, pero vamos, é unha señora que se chama Bathory, Elizabeth. Sí, pero que non é a The Original Bathory, é como unha descendente, como unha tal. Entón, bueno, o filme comeza de outra maneira, comeza con que hai uns tipos que non se deben coñecer moito e que se casaron recentemente e que van en convoio até a costa de Francia ou sí, desde Suiza, porque van visitar a nai o sea, a sogra dela, vamos, a nai do marido. E entón a cuestión que bueno, que hai calquer problema, as vías están rotas, non sei, calquer historia, non? Entón ten que pasar, ten que pasar unha noite ou así nun hotel, nunha cidade costeira interpreto que Bélxica, ou illa. Non, é cidade costeira, porque de feito están falando de apañar un barco, non sei que historias, non? E entón, bueno, pues van pues es unha especie de hotel balneario que está en temporada baixa, non é nin Cristo ali. E bueno, pues escriben ali e están todo jiji, jaja e tal, e chega Bathory con a súa criada, que son como, bueno, dúas rapazas bastante espectaculares e tal, non? E entón a Bathory quere a suite principal e tal, pero como non había nin Cristo, a suite principal ten este matrimonio que chegou ali. E Bathory, non importa, nos quedamos na habitación do lado. E entón a movida que comeza, bueno, a ver como unha especie de interacción entre elas e este matrimonio, non? E entón aquí comezas a ver que o matrimonio, en realidade, ese matrimonio, recén matrimonio,
non funciona tan ben, vale? E que, bueno, pues que hai intereses eróticos cruzados, ¿no? Pues a Bathory ten interese na rapaza e a criada ten interese no tipo, ¿no? E, bueno, fundamentalmente sería isto, ¿vale? Veredicto? A ver, isto, o sea, o guión é un pouco parvo. É unha historia de vampiras lésbicas, ¿no? Para xente que non está vendo, acaba de poñer cara de serio. Sí. De serio que flipas. Sí, estou determinando aí. Que máis? Hai moitas cousas que se abren e que non se fechan, né? Que a nivel narrativo. Así que isto é unha recomendación. Isto é flipoume moitísimo. Porque a historia, sen ser moi tal, a verdade é que visualmente é a hostia. O sea, é un filme precioso. De que ano era? De 1971. É moito bonito este filme. E a todos os, o sea, un nivel estético, non sei, isto é 1971, Argento aínda non fixera Yalos, nin co seu estilo, sequera, sabes? Bueno, Jess Franco sí que fixo algunha de vampiras lésbicas e tal, pero isto vai como vai un pouco máis aló, vale? O sea, hai como unha vontade de arte e xa sabe bastante ben, vale? As seleccións cromáticas, a localización, todo é precioso. É unha maravilla. A historia ten a súa carga erótica, como a época, pero unha carga erótica bastante equilibrada, no sentido de que sí que hai un erotismo sobre o corpo da muller, pero tamén hai do home, ¿no? E non é o aspecto central da historia. E aparte ten unha lectura incluso, non sei se feminista, pero sí, como crítica con certa masculinidade, ¿no? De feito, ao final, tú estás pensando todo o tempo que a antagonista é a Bathory. A antagonista non é a Bathory, ¿eh? Spoiler. Non, spoiler non, porque se ve xa rápido, ¿no? Entón, non sei, a mí me sorprendeume, o sea, deixoume un pouco desconcertado porque, a ver, o filme narrativamente non é moi sólido, non é moi consistente, mas, a verdade é que eu disfrutei o filme, Entón mola a peli, ¿no? Sí. O sea, que dicir, eu se traio aquí... Recomendación, dices. Sí, recomendación. Se traio aquí opinión sacando, Sí, diso prevención. Sabes? Apúntome a recommendation de Anxelo. A ti pode ser que te mole, pero eu creo que vos igual non a valorades tanto. Pero... Lo digo porque, a ver, a ti te mola Suspiria, por exemplo, ¿no? Sí, no, Suspiria non é que me guste, que me flipa, Suspiria. Claro, pues esto non é que chega a ser eso, pero sí que hai unha certa vontade nesta dirección, ¿no? E a ti Suspiria non te mola nada, ¿no? O único que eliminaría de Suspiria é a Miguel Bosé. Pero ese é o único interesante. É o único que eliminaría de Suspiria. Miguel Bosé aparece de segundos, non aparece tanto. Da igual, que apareza outro. Distúrbiame Miguel Bosé en Suspiria. Sí. Bueno, pues Les Lèvres Rouges, ¿no? Pues para mí recomendación, ¿no? Sorprendeme bastante, non coñecía nada deste filme nin deste realizador e moi ben. Todo isto, chegamos ao final deste programa e non dixemos ben unha só vez o nome da realizadora. E entón... Desculpas, Lucille. Sí. Pois nada, o nome da realizadora é... Lucille Hadjihalilovic. ¿Vale? Clarísimo. Ao noso favor, dicimos obvio, non? Acabades de escoitalo todas, polo tanto... Bueno. Podes entender que claro, as nosas disculpas, Lucille, mais non eres García, sabes? Non sabemos moi ben como traballar isto. Intenta pronunciar Lucille, intenta pronunciar Anxelo Pineda, a ver. Pois nada, entón xa está, feito este bloco de recomendacións médicas e prevencións, queda saber cal será o filme da próxima semana. Se vai Miguel.
Pois o próximo filme vai ser un filme de adolescentes nunha universidade, de adolescentes cos seus estratos, os seus grupiños de, en plan, os punkis, os guapos, os non sei que, os rapeiros, os... esas movidas. Un filme dos 90, digamos. Un filme dos 90, cos seus bolis bics, de Robert Rodríguez, de Faculty. Chan, chan, chan! Miguel, aquí. Bueno, a ver que tal. Eu fai anos que a vin en plan mítica alquilada no videoclub. Imos ver que como envellecer. Imos con ela releitura histórica dunha película moi comercial nos 90. Eu teño a lixeira impresión de o que falábamos de Jennifer's Body outro día, tamén pode acontecer con esta película, non o sei. Non no sentido do corpo feminino, sino no sentido de que quizáis... A xente esperaba outra cousa. Sí, quizáis polo pouco que lembro da película, ten máis chicha da que nun principio se lle deu como terror adolescente. Esas son as miñas expectativas. Non o sei. No momento espero porque non recordo nada. Estou moi optimista. Espero coller outras capas agora. Estou moi optimista. Queremos subtexto de The Faculty. Sí. De Robert Rodríguez. Nos vai dar... Ten cousiñas. Quen é Robert Rodríguez? Eso nos vai dar como unha media hora. Hostia, ten unhas cuantas cousiñas. Perfecto, pois nada. The Faculty é o próximo tal. Non quero despedir a isto, sin recomendar especialmente My Hair Can't Beat Unless You Tell It To, que está en filming. O meu corazón non pode latexar sen... Se tú non lle dis. Tens que traer ese filme. Sí, tal vez talla. Eu teño, descargado. Comentáchenos ali lin o argumento. Ten algunha conexión, o sea, ou ten algunha similitude con Déixame entrar? A ver, ten no sentido... Non déixame sair, déixame entrar, porque temos sempre esta dinámica entre vampiros ou ocupar negros, non? Spoiler. A ver, ten digamos... sí coincide no aspecto temático, sí coincide no xénero, porque Déixame entrar, bueno, ten unha carga dramática, máis drama, non? E tal, e esta é drama, vamos. Pero fora deso regular, non tanto. Claro, quero dicir, non a vin, simplemente petiscando un pouquiño do que ia vendo, digo, non sei se irá por aí ou non. Haberá que vela. Eu quixen dicilo porque levo dando o sea, levo, joder, boísima, tal, 2 anos. Si eu prometí vela en verán, pero ao final non... Sí, eu teño, pero me pasa chestifai nada caerá, pero joder, se era proposti co que te apaixonou. Quería propor movidas, porque claro, vimos de Lucille Hajilavilovic e tal, quería propor cousas como un pouco máis underground e tal, non quería bueno, que isto é cinema independente tamén, non sei que... Joder, eu creo que é moi underground, non? Esta? A de My Hair Can't Beat Unless You Tell It To. Non tanto, Non. Parece, bueno, sí. Bueno, un filme bastante correcto, o sea... Sí, pero, a ver, non é chuche, pero que é independente e tal. Pero quería propor chuche. Querías chuche. Vou para chuche. Entón, bueno, non sei. Lembra que hai un especial chuches que ten que haber un especial chuche final de temporada. Bueno, non sei, penso que teño a miña, non sei como non sei como envelleceu The Faculty, pero podería convertirse en chuches. Non sei como envelleceu The Faculty, pero podería ser chuche. Non sei. Bueno, eso, que sei vales, que está aí. Que foi a primeira na lista Pineda de 2020 foi 2020, sí, claro. Sí. Só quero engadir unha reflexión, ao menos pola miña banda, que pelis chuches para min son case todas, o que pasa é que pega máis ou menos, pero a miña tendencia habitual é chuchar cando vexo pelis. Entón non sei moi ben como definir que é unha peli chuche e cal non é unha peli chuche, que cando máis me preste unha peli na que especialmente me preste chuchar. É un filme que disfrutas especialmente se chucha. Pois eso digo, unha peli que me guste especialmente chuchar con ela.
Claro, que sen o aliciente, claro, que sen o aliciente de Chuche non a disfrutas. Ten que ser malísimo, malísimo. Pero eu cando Chucho póñome máis hater, o sea, son peor, o sea, de sobria vexo filmes que digo, bueno, perdónolle, cando Chucho é como, isto porque aquelo me leva a outro e convírtome en bollero, sabes, igual, cando Chucho. É a base de Tens que ler a crítica de bollero. Dímola todas. ¡Buah! Maravilloso. No entiendo qué significa esto es una mierda. Sí, la paciencia tiene un límite. Bollero, no nome de, o sea, creo que, mira, nunca me gusta falar no nome de ninguén porque nunca fui delegada sindical nin aspiro. Mais no nome das realizadoras e tal, Bollero, retírate. O sea, Bollero, non te mola cine. O sea, Bollero, retírate. Bollero, o que dis non ten sentido, non che gustan as películas. Woody Allen ya no va a hacer nada mejor. Almodóvar ya no va a hacer nada mejor. Porque este no entiendo lo que quiere decir, claro, ni se quiere decir porque nada. non queres, cabrón, porque non queres entender nada. Bollero. Fíxese un personaje que xa, que o hater é como un Risto Mejide, xa. Pois, eso. Chuches, só un inciso, o especial Chuches que fixemos foi o filme este, como está? Joder, malísimo. O de Zombination. Que horror. Zombination. O de... Que horror. Non recordo. Sí, joa, o do cantante este, o do... bueno, Danzig. Sí, como estaba? que a mesa truxegueos. Boísimo. Danzig era como... Ai, que mierda, E o truxegueo, ademais o filme. Verótica. Maravilla. O primeiro segmento ambientado en Francia é impresionante. E depois, bueno, outro ainda podías ver sen Chuche, o de Nicolas Cage. Sí, non recordo que sea un Nicolas Cage Willis Wonderland que non fala en ningún momento. Bueno, pero o bailoteo que se pega. Sí, o bailoteo está moi de Chuche. Para min é o meu autor preferido. O antigo, o do ex-defraudador da Facenda. O poseedor dun cráneo de tiranosaurio. O ex propietario de 2 castelos en Francia. O ex gañador dun Óscar. Óscar, o segue sendo gañador. Creo que iso non cho quitan, é como de catedrático, é para toda a vida. Cos temas da Facenda igual quitaron yo. Igual vende. Bueno, pero en tal caso seguiría sendo emérito, como os catedráticos. O nombraron, é dicir, quizás xa estatuilla. Bueno, esto non pode ser, o sea, tenemos unha persoa máis e alongamos a movida con 2 horas. Sí. Pensabades que o traer unha moza aquí a cosa ia ser moito máis ia ser eficiente, bonita, e ao final duran vos os programas a hostia, arroutamos, todo mal, ¿no? O sea, todo mal. Todo mal. No, a presencia femenina poría orden, ¿no? No sé qué. Ves, por iso non tedes que ter estereotipos. Igual ese tipo de pensamento. Sí, por iso non hai que ter estereotipos nesta vida. Do peor que escoitei, ¿no? No. Bueno, pues nada, eso. The Faculty será o programa 14 da terceira temporada. 14, seguro. 14. Xa isto xa é como un plan a pillarme, ¿no? Do puto mellor é que sexamos 4 agora. Sí. E vamos, sí. Pois non teño nada que acrescentar a eso. Que falso son. No, que estaba pensando como despedir esto, entón non estaba. Pinedes entrando en colapso. Estou vendo o colapso de Pineda en directo. Bueno, abrazo a todos e todas, vémonos no seguinte programa e nada. Vémonos. Un placer, xente. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.